Que tal? Xa estamos. Moi boa tarde, boa sexta, e vamos a empezar. Primeiramente vou a dar unhas verbas que están, como veredes, moi relacionadas. E recordar que no noso programa alemán dice que con estas xornadas preténdese xerar e promover un debate centrado na situación actual da arqueoloxía galega que implique aos diferentes axentes que interveñen na actividade arqueolóxica. Profesionais, investigadores, docentes ou técnicos da administración a diferentes escalas, así como outros axentes que poden estar tamén moi relacionados. Ben, en función desta esquema, desta organización, destas xornadas, que son dúas, hoxe e mañá, despois dun largo proceso de traballo, como indicou antes Rebeca, a mañá, pois conseguimos despois pergeñar estas xornadas en fundamentalmente 4 membros da sección que se dedicaron moi exhaustivamente e que na mañá foron citados, pero non foi citado pois un bo amigo converxente en moitos traballos na administración, importantes por outra parte, porque estaba él, Bieito Pérez Outeiriño. Ben, artellando isto por medio de correos, recibo un correo de Rebeca que me dice: oye, Iago, tes que decirme os temas como os vas a tratar. E eu lle contesto: bueno, a mí interésame falar de instrucción e ou educación. E a continuación lle poño, por si ao mellor non me entendía, que non me entendeu, os valores de patrimonialización cultural que inspiran a caracterización dos bens arqueolóxicos e os valores para a súa xestión. Evidentemente, Rebeca, ante esta frase casi lacónica, ¿no? É un homenaxe a outra persoa, dice: teño algunha dúbida coas cuestións que plantexas. Non me queda moi clara a primeira pregunta. Instrucción e ou educación. Os valores de patrimonialización cultural que inspiran a caracterización dos bens arqueolóxicos e os valores para a súa xestión. Cal é o obxectivo da mesma? Queres dicir se coa docencia se debe instruir ou educar en patrimonialización cultural? Coa segunda entendo que queres preguntar por cales deben ser os valores que inspiren a educación no proceso de patrimonialización dos bens culturais. E quinto, en todo caso, creo que habería que encaixar as cuestións e tratar dentro da temática que lles propuxemos aos poñentes. E me dice, por si non o sabía, por unha banda, a Pilar Prieto, pedímoslle que fixera unha visión xeral da situación da docencia en arqueoloxía neste momento en Galicia, revisando os perfis dos alumnos e profesores que reciben e imparten esta materia, como se articulan os programas e en base a que temáticas e cales son os problemas xerais cos que se atopan. Xa ves, Pilar, esta é a cuestión. No caso de Pastor Fábrica, do CSIC, pedímoslle que analizara os 10 anos que levan funcionando de docencia non universitaria mediante o curso de Arqueoloxía Digital que se imparte entre Mérida e Santiago e que ten moitísimo éxito. E no caso de Bea Comendador, que analizara as posibilidades e limitacións que ten en este momento a oferta docente en arqueoloxía dentro do sistema universitario galego e non de xeito tan específico como no caso de Pili, que se limitaría á Universidade de Santiago. Se queres, falámoslo mañá a primeira hora para poder mandalo a continuación. Aquí o que está falando lle contesta. O primeiro é un posicionamento, un título contextualizador, un marco crítico. Dende logo, enseñar en vez de instruir, que tamén, para ser libre e sair da endogamia retroalimentada dos gremios. Estou falando e pensando na arquitectura, nada máis. A institución libre de enseñanza, unha pedantería por a miña banda, pero bueno, xa teño años para ter esa referencia moi perto de min. A institución libre de enseñanza de Ginés, foi unha equivocación de Ginés de los Ríos, facía esa distinción, educar e reportar aos estudiantes e a sociedade
Valores como ferramentas para a reflexión crítica sobre a experiencia acotada. Neste caso, nos encargos respectivos aos ponentes ou traballos dos ponentes. Ou sexa, evitar a crónica na exposición e responsabilizarse na mellora do concepto de conciencia que é imprescindible para existir patrimonio. Na conciencia de bens arqueolóxicos. Todo un proceso identitario. Ben, é unha resposta rápida. Falamos mañá, boa noite. Ben, pois isto realmente é o esquema que hemos artellado aquí e creo que as persoas foron enormemente ben elixidas e, polo tanto, están resumidos os currículos. Como presentación, tedes que entender que xa estades presentados por medio deste correo transmitido e, como decía Rebeca, ahora na comida, sí, é ben certo que somos arqueólogo e arquitecto, pero moi bo amigos e que nos levamos moi ben, como se ve. Bueno, pois entonces ten a palabra, en este caso xa, pois, Pili, por exemplo. Non sei como está posto finalmente. Pilar Prieto Martínez. Eres ti. Ben, se queredes despois podemos falar dos valores, pero ese xa é un tema que pode xurdir no debate. Ben, boas tardes. Quería primeiro agradecer a invitación ao Consello da Cultura Galega, a Iago e especialmente a Rebeca por haberme invitado. Verdadeiramente, o título da exposición que se me deu é a docencia en arqueoloxía na Universidade de Santiago, programas, profesores e alumnos. Non sei se vou cumprir realmente o obxectivo que aquí se me deu, xa me diredes, pero aquí, cando plantexei esta exposición, tiven varios sentimentos encontrados, positivos e negativos. Entón, quedeime no medio, como boa galega, non? Por esa razón, non sei se será moi... Bueno, eu vou presentar realmente os estudos que hai que facer e o esforzo que estamos a facer no máster que se dá en Santiago en relación ca docencia de arqueoloxía. Vou tratar de falar, de expor, intentarei ser breve, por suposto, eses programas, falarei un pouco dos profesores e un pouco dos alumnos. Primeiramente, vou comenzar falando un pouco do curso Sonorum. Centrareime, sobre todo, no máster de arqueoloxía e finalizarei un pouco cas debilidades e fortalezas deste máster en relación ca docencia que se imparte nestes momentos. Quixera, seguramente, aos estudantes de grau actuais, os que fixeches xa o máster, isto os sonará, pero eu penso que todo que hai de fondo, todo o traballo que hai de fondo no máster, cando chegue, non se percibe se non se conta, realmente. Bueno, en primeiro lugar, o curso Honorum que hai que facer actualmente para ter coñecementos en arqueoloxía oficiais, na actualidade é partir dunha licenciatura, dun grau en Historia, teóricamente en Historia, para pasar xa a un máster e, se se quere, despois, ir máis alá nos estudos, na investigación, un doutoramento, non? Nos estamos no que se denomina 4+1, non? Eso é un sistema que ven de Bolonia. En realidade, de Bolonia ven un 3+1+2, pero como españois e galegos, pois decidimos non seguir, non? Nos fixemos un 4+1 porque supoño, eu non estuve naquel momento, nen seguín demasiado en profundidade o tema, pero supoño que pensouse naquel momento que era mellor. Entón, non vou entrar neste caso. O problema que está agora, que está presente, é que unha boa parte dos nosos estudios, non os da arqueoloxía en particular, pero si outros estudios do país non poden convalidarse co resto de Europa precisamente por ser 4+1 en vez de 3+2, non? Pero bueno. Entón, digamos que o cursus que hai que facer
teórico e grau de Historia ou licenciatura en máster en Arqueoloxía e Ciencias da Antiguidade e despois un doutoramento. Aquí, neste caso, a docencia impártese na Facultade de Xeografía e Historia de Santiago de Compostela. As asignaturas que seleccionei do grau, somente esta diapositiva, seleccionei as que tradicionalmente se vinculan a arqueoloxía, que son as de arqueoloxía propiamente dita, prehistoria e algunhas asignaturas de historia antigua, xa que o máster non só de arqueoloxía, senón de ciencias da antiguidade. Como vemos, non son moitas asignaturas ao longo dos estudos que se fan en Santiago de Compostela Matizo, vese que son demasiado específicos. Aquí, esta diapositiva porque quería resaltar unha cousa, e é que hai un cambio na concepción dos contidos que se imparten nas asignaturas, en concreto de arqueoloxía. Desaparece o concepto de arqueoloxía como arqueoloxía clásica, desaparece do plan de estudos, non sei por qué, e reconvírtese o concepto de arqueoloxía en correntes teóricas, historia de arqueoloxía, que é arqueoloxía 1, e metodoloxía, que é arqueoloxía 2. Entón, digamos que é bastante clave isto, porque hai digamos que a historia antiga podería contribuir a resolver esa carencia, pero non totalmente. A arqueoloxía clásica necesita algo máis. Daqui, pasaríamos un pouco, a primeira promoción foi de 2009 a 2013, de graduados de Historia, e xa pasaríamos un pouco con este bagaxe de estudos a un máster. Como vemos, non hai demasiadas asignaturas ao longo do grau. Se reivindicaba hoxe pola mañá un grau de arqueoloxía, podería estar moi ben, pero penso que primeiro habería que consolidar mellor o máster antes de dar o paso ao grau, porque habería que cambiar moitísimas cousas neste sentido, dende o punto de vista da ensinanza. Os cursos de máster, digamos que estamos na actualidade na terceira edición. Primeiro fixose un máster tradicional orientado meramente a investigación, despois a segunda edición fixose un interuniversitario no que se sumou o CSIC, pero tamén nesta edición Vigo, a Universidade de Vigo contribuiu moitísimo a organizar este máster, pero por problemas burocráticos non se pudo sumar oficialmente, aínda que participou na docencia, e xa oficialmente incorporouse Vigo na terceira edición. Nos aspiramos a que nos próximos cambios que podamos facer a Universidade de Coruña tamén se incorpore. Os seguintes cambios son en 2017-18. Esperemos, senón quizáis atopémonos nos podemos atopar con un cambio maior que sexa o cambio de 3 anos de grado e 2 de máster, entón habería que remodelar absolutamente o plan de estudios completamente. Pero, aquí quería destacar varias cousas. A partir da segunda edición, o máster convertiuse en profesionalizante. Intenta ir máis aló da investigación, intenta na medida do posible, formar profesionais de arqueoloxía en xeral, non só profesionais para a investigación. Unha parte importante que se incorporou aquí foi as PAE, as prácticas académicas externas, e o máster realmente dura un ano. É claramente tempo insuficiente para desenrolar uns coñecementos básicos sobre a materia, pero é o que hai. Debemos destacar que o único máster de arqueoloxía en Galicia nestes momentos. Non vou falar de cada cousa, simplemente ver que hai un módulo xeral
obligatorio para todos os alumnos que se matriculen, que ten unha serie de asignaturas relacionadas sobre todo co proceso metodolóxico vinculado á arqueoloxía, excavación, prospección, etcétera, e o TFM que é obligatorio. E despois hai dous itinerarios posibles, aínda que o alumno pode combinar asignaturas se quere, porque non se solapan os horarios, non? Sen xa que habería un itinerario en arqueoloxía e outro en mundo clásico. Destacar tamén que o máster, pois, a nivel de programa e de profesorado, pois, conseguiu reunir 25 profesores distintos, que pareceme que é bastante, unha cantidad bastante grande, gracias ao esforzo de todas as institucións implicadas. Tamén queremos destacar o coste do máster, que é moi barato en comparación con outros sitios, non? Está en torno a 1.300 euros, non? Cando en outras partes pode chegar a 4.000, non sei se até 5.000 euros, non? Por facer o máster. Entón, digamos que estas son cousas a ter en conta, non? A organización do ano, pois, o máster céntrase nas mañáns dos 2 catrimestres do ano, pero, sobre todo, inténtase concentrar a maior parte das asignaturas no primeiro catrimestre para deixar máis libre o segundo, pois, para traballos de final de máster, prácticas, etc. Gostaríame resaltar que co paso do tempo todos os profesores implicados intentamos fomentar actividades complementarias, non só limitar a docencia ás clases teóricas e nada máis, non? Invitamos, hai conferencias de inauguración que moitas veces foron financiadas por grupos de investigación e non por a universidade en sí. En moitas asignaturas están complementando con parte máis de seminario e práctica, pois se están invitando a persoas especialistas en determinadas materias que complementan a formación teórica das asignaturas. E despois fanse e organízanse eventos complementarios, ciclos de conferencias que iniciáronse o ano pasado, por exemplo, xornadas de investigación como xornadas de arqueometría que se están levando 2 anos facéndose e que aquí non só a universidade apoia como son os ciclos de conferencias do ano pasado, senón que os grupos de investigación distintos están apoiando este tipo de actividades e financiando ca súa investigación, cos cartos da investigación, este tipo de iniciativas. A nos, parécenos que é moi importante destacar isto, non? As prácticas académicas externas é algo que está vinculado ao perfil profesionalizante do máster. Non son obligatorias, pero normalmente este ano somente un alumno non se matriculou de prácticas académicas externas, pero habitualmente o 100% dos alumnos matriculanse deste tipo de prácticas, porque realmente son as que permiten, de alguna maneira, aínda que sexa só por un mes, porse en contacto ca vida real da profesión arqueolóxica, non? Entón, a xente intenta, os alumnos intentan matricularse delas, non? Hai unha enorme variedade de oferta, empresas privadas, institucións públicas como a Xunta, concellos, museos e a propia universidade ofrece servicios para poder practicar este tipo de prácticas, non? Vaya a redundancia. Estamos chegando a ofertar entre 27 e 38 prazas para un total de 22 alumnos matriculados por curso, non? Entón, nese sentido, creemos que ofrecemos unha boa oferta, hai unha boa oferta realmente en relación con isto, e unha boa variedade. Este ano houve un convenio que se firmou no último momento, foi así un pouco rápido, para realizar unha excavación nun castro en Lalín, e aí
poidéronse acoller a 12 alumnos de máster que poideron desenrolar prácticas que é unha das cousas que os alumnos botan de menos máis nas prácticas da aula, non ter prácticas en particular e de excavación en concreto. Normalmente as prazas se cumplen perfectamente, o perfil do alumnado, aínda que nos contamos e formamos inicialmente o máster pensando no grao de Historia, realmente tuvimos, personalmente eu tive moito interés en que fose aberto, que para todas as graduacións e licenciaturas posibles, é dicir, non só a xente que estudia Historia, ou incluso a xente que estudia Historia da Arte, senón xente que estude Ciencias pode incorporarse aquí. E, de feito, pois temos restauración, xente de restauración tamén, xornalismo. Este ano matriculouse unha persoa de Bioloxía, que, por certo, tería que velo, pero se non é o mellor expediente do máster, está aí, entre os mellores expedientes. Entón, bueno, hai unha certa variedade tamén na orixe da xente. E, bueno, despois de facer unha descripción, secais, parece que eu viñen a falar do meu libro, pero en realidade non é o meu libro, é un pouco a participación de un montón de institucións que están facendo un esforzo, a xente que está incorporándose no máster está facendo un esforzo enorme por traballar, sempre hai excepcións, pero en xeral a xente está traballando no tema, para intentar facer un bon máster, intentando cos medios que hai. Pois eu puxenme a facer un pouco o que está moi de moda, nunha análise típica, as fortalezas e as debilidades que pode ter, en este caso, o máster. Empecé a enumerar, seguro que faltan moitas máis das que puxen. Empezarei polas fortalezas e seguirei polas debilidades. En primeiro lugar, pois, facendo un pouco un análise do que é o máster, pois, penso que o interesante, unha fortaleza, é que o máster de un alumnado pois variado, tanto en perfil, en base educativa, como en procedencia. Non temos unha acollida bastante boa para a xente que ven de fora. Eu penso que en xeral no máster se fomenta a mobilidade en xeral. É o único máster de Galicia desta titulación. A partir deste máster poden sair profesionais de arqueoloxía, pero tamén, de alguna maneira, aunque non 100%, poderían sair arqueólogos clásicos, que eu penso que non resolve o 100% o problema de arqueoloxía clásica aquí, pero axuda un pouquiño máis que en estudios anteriores. Os contidos, polo tanto, son tanto de tipo profesional como poden estar orientados á investigación. Hai unha incorporación enorme e unha gran variedade de profesionais, hai abundantes profesores e un montón de persoas que veñen a dar distintas perspectivas a través de seminarios, non somente profesores, senón outro tipo de persoas que poden informar exemplos do que é a arqueoloxía real nestes momentos en Galicia. Hai unha gran variedade de prazas ofertadas nas prácticas académicas externas, e hai bastante dinamismo, non temos sempre as mesmas plazas, intentamos ampliálas un ano para outro, ás veces perdemos algunhas plazas, non sei, recordo o primeiro ano caeron 3 empresas, porque cerraron, pecharon, simplemente, desgraciadamente, co tema da crisis, pero, bueno, non sempre pasa eso, outras veces incorporamos cousas novas. O precio é unha fortaleza do máster, penso eu, porque é moito máis barato que os demás másters que hai no resto da Península Ibérica. Eu penso que en calidade non temos nada que envidiar. Por outro lado, facemos as nosas enquisas para intentar obter información
para intentar, das vivencias dos alumnos cada ano, para intentar mellorar de alguna maneira para o ano seguinte, non? En relación cas debilidades, aquí estades os estudantes para darme caña despois, penso que unha debilidade pode ser tamén parte do profesorado, pero eso tedes que decir vos, eu non vou decir nada deso, vale? Pero penso que por parte do alumnado hai unha debilidade importante que hai. Normalmente o estudante medio que se matricula no máster ten baixo expediente baixo. Moi poucos superan o 7, por exemplo, non? Entón, eso non ten por que querer decir nada concreto. Realmente é un número, o expediente, non necesariamente un bo estudiante é o que saca matrícula de honor. Pero, digamos que vense outras cousas, non? Por exemplo, o máster non necesariamente é a primeira opción cando os alumnos se matriculan. Normalmente, a primeira opción é o máster de docencia e cando fallan aí buscan opcións onde meterse por non quedarse sin facer nada. Entón, veñen, como consecuencia deso, veñen pouco formados en arqueoloxía. Digamos que as xeracións recentes, aínda que lles guste a arqueoloxía, non intentan facer cousas no Brao, por exemplo, para aprender a arqueoloxía, de alguna maneira. Entón, en moitos casos, que non en todos, é unha cousa, é un alto porcentaxe. Pero a chegada sin experiencia implica unha serie de problemas a hora de impartir docencia, sobre todo a teórica, a parte teórica. Despois, o profesorado. Bueno, a partir das encuestas, a través de información oral, os alumnos dicen que mandamos moitos traballos, que cargamos demasiados traballos ás clases e non hai tempo para facer outras cousas. Entón, eso sería unha cousa que debe cambiarse e todos este ano intentámolo, non sei como saiu, porque aínda non vimos as encuestas, pero as enquisas, pero bueno, temos que ver se funcionou un pouco respecto ao ano pasado. E a parte práctica. A parte práctica das clases é insuficiente. Aínda que se intenta resolver CASPAE, pero é un mes insuficiente, o ideal serían 3. Falta tempo para o TFM, para desenrolar con tranquilidade un traballo de investigación acorde co que o alumno quere facer. E xa finalizando, pois, a plataforma virtual non funciona moi ben. A comunicación, profesorado, alumnado, é un problema que hai que resolver. Non hai moitos cartos para facer cousas e realmente a duración do máster é un ano. Necesitaríamos, eu penso que 2 anos. Aquí gustaríame tamén engadir 2 cousas que, para finalizar, que son debilidades, pero penso que non é unha debilidade somente da Universidade de Santiago, sino que será na universidade, que a selección das materias a impartir dáse por antiguidade no perfil do profesorado. Entón, o profesor máis antigo elixe a asignatura. Non hai unha elección en función do coñecemento da materia que se imparte, senón de outros, os criterios son outros, non? Eso eu penso que é un punto débil do sistema en xeral, non somente de Santiago. E outra, para finalizar, a última debilidade é que a idade da xente que imparte clase aumenta rapidísimo e cada vez hai máis xubilacións e non hai reposición de alumnado. Non vou decir a miña idade, aínda que está posta en varios sitios, pero eu son unha das profesoras máis xoves da Universidade de Santiago que imparte arqueoloxía. Non mento, son a máis xove. É bastante triste, ver que non hai unha reposición de xente nova que entre con outras perspectivas e con ganas de facer cousas, porque é que é lei de vida. Entón, deixo aquí para despois fomentar un pouco o debate e moitas gracias.
A ti. Moitas gracias, Pilar, por atenderte ben co tempo. E damos paso a Pastor Fábrega. Posibilidades e limitacións da oferta docente en arqueoloxía no sistema universitario. Ah, 10 anos de formación. bueno, perdón, 10 anos de formación en arqueoloxía digital non universitaria. Bueno, boas tardes. Moitas grazas especialmente aos coordinadores por convidarme hoxe para estar aquí. Mais que un recoñecemento á miña coordinación do curso que vou a falar, mais eu insinto que isto tamén é unha forma de recoñecer o papel da miña institución, do INCIPIT, na docencia, non? A docencia alén da universidade. É certo que o INCIPIT, como decía Pili, tamén participa no máster interuniversitario e outras actividades tamén docentes en arqueoloxía galega, pero como organizador organiza 4 cursos de especialización cada ano, non? Onde fai algúns, e precisamente o título desta microanálise fai referencia a un destes cursos de posgrado, non? Que é precisamente o que vou falar aquí. Bueno, é o curso, hai como decía Iago, de TIC en Arqueología, que é un curso de posgrado de especialización do CSIC, non? Do programa oficial do CSIC, e que está organizado dende aquí, dende o INCIPIT, pero tamén organizado co Instituto Arqueolóxico de Mérida, tamén do CSIC. Precisamente este ano, non? Na súa 11ª edición, entraron tamén na súa organización o Centro de Supercomputación de Galicia e tamén a Universidade de Extremadura. Pero, bueno, foi unha cousa moi recente deste ano. A particularidade deste curso é que, dende o ano pasado, cumpriu a súa 10ª edición. 10 anos son suficientes para ser o curso de especialización que ten máis edicións, alo menos na área de ciencias sociais do CSIC. Son suficientes anos para que algúns dos alumnos exalumnas do curso das primeiras xeracións xa sexan profesores do curso, e penso que tamén son anos suficientes para un curso de tecnoloxías digitais, non? 10 anos son moitos nun eido que troca con moitísima velocidade. Bueno, gustaríame que tamén decir que, a pesar de que o título refírese precisamente a este curso de TIC en Arqueoloxía, dende o INCIPIT tamén organizamos outro curso, que é un curso prácticamente semelo a este, que é o curso de TDG, non? Que é o irmán pequeno do outro curso, xa que ten solamente 2 anos, pero tamén camina firme con éxito dentro destes cursos de especialización. Lóxicamente, este curso ten outra temática, pero moitas das cousas que vou decir, que refírense ao curso de TIC en Arqueoloxía, tamén poderían decirse deste curso de TDG. Bueno, en 10 anos trocaron moitísimas cousas no curso, e de feito penso que unha das razóns do éxito de facer 10 edicións deste curso foi a súa flexibilidade e tamén os cambios que foron introducíndose ao largo destes anos. Pero o que non mudou foi a visión do curso. A visión do curso sempre foi a mesma. Unha orientación cara a discusión, cara a un discurso crítico dos procedementos metodolóxicos de aplicación destas ferramentas á arqueoloxía. Isto sempre foi así. Pero esta vertente, digamos, teórica e crítica non está reñida coa vertente máis práctica do curso. O curso é un curso moi claramente práctico, non? Onde se ensina a manexar unhas ferramentas que en moitos casos estamos falando de software, e que
penso que non está reñido un obxectivo con outro, non? De feito, nos pensamos que isto é un obxectivo moi claro, tanto no eido ese da crítica, pero tamén dos procedementos máis prácticos, non máis técnicos neste caso, non? Bueno, o curso, para que non o coñeza, pois toca tamén estas temáticas, detección de xacementos arqueolóxicos, prospección arqueolóxica por medio de teledetección, pautas de localización de xacementos, os seus análises, os chamados modelos predictivos, e tamén esa parte de integración e administración de información arqueolóxica, non? Todos os temas que penso que son máis ou menos coñecidos. Bueno, a proposta, como decía, mudou fai dende o ano pasado, non? Sempre o curso estivo estruturado en 2 módulos, un módulo de iniciación e un módulo avanzado, pero a aposta que fixemos o ano pasado é cara a convertir o curso, neste caso xa no módulo de iniciación, nun curso online, non? Ata agora, ata o ano pasado, os cursos eran presenciais, non? Facíanse de forma alternativa ambos módulos en Mérida, en Santiago de Compostela, e agora mesmo o curso de iniciación, que está un pouco ampliado, un curso inteiramente online, e o módulo avanzado segue ser un curso presencial. Bueno, aí tedes máis ou menos cale a dedicación do curso, que o curso de iniciación son 90 horas online, e o avanzado ten esa parte presencial de 35 horas e máis unha parte online que basicamente o exercicio final que ten unha dedicación dunhas 10 horas. Bueno, aquí, lóxicamente, non me vou a meter en profundidade en todos os temas da importancia da comunicación virtual, que é básica no curso, e que articúlase, sobre todo, no desenvolvemento da aula virtual do CESGA, dai tamén a incorporación do CESGA na súa organización, e que, bueno, constitúe unha experiencia en sí mesma, da que vamos aprendendo ano tras ano, e que esperamos mellorar tamén no futuro. É unha experiencia que non está baleira de problemas que se van resolvendo, tanto problemas técnicos como de plantexamento, pero, dende logo, unha aposta, creo que firme e a largo plazo, non? Bueno, o que sí cambiou durante estes anos tamén foron os alumnos, non? En diversos sensos. Bueno, para empezar, gracias á proposta online, unha cousa que podemos facer é ampliar un pouco a oferta e asustar o que a demanda de plazas do curso á oferta, non? En anos anteriores, a oferta do curso estaba entre 20 e 30 alumnos, alumnas, máis ou menos, e agora aumentamos un pouquiño esa oferta, non? De 30 a 40. Pero, sobre todo, o que trocou moito é a procedencia de orixe destes alumnos, non? Está claro que unha proposta online podes chegar máis lonxe, non? A custos moito máis baixos, non? Deste xeito, aí tedes os 2 cartogramas das dúas últimas edicións, e aí vedes como hai participación non solamente de alumnos de España e Portugal, que sempre son os estados de orixe do curso ata o ano pasado, senón que incorporase tamén alumnos de Argentina, Chile, Uruguai, Ecuador, México, Francia e Italia, non? Isto tamén penso que é unha oportunidade da ensinanza online chegar moito máis lonxe. O perfil maioritario do alumno e alumna que fan estes cursos é un perfil académico, de investigación básica, tanto de alumnos predoctorais como postdoctorais. Pero isto tamén é algo que mudou ao longo destes 10 anos, e sí que apreciamos tamén e botamos en falta alumnos cunha vertente máis técnica, non? De unha arqueoloxía máis adicada á xestión. Estes alumnos estaban presentes antes da crise, pero a partir da crise prácticamente desapareceron do curso, non? Creo que é bastante sintomático tamén. Bueno,
O perfil dos profesores tamén penso que pode presentar unha diferencia tamén co ensino universitario, porque aquí hai unha combinación de perfis tanto técnicos, non? De os profesores que teñen un perfil máis técnico, máis dedicado á innovación, tamén á investigación aplicada, pero estos perfils técnicos tamén combínanse con profesores con un perfil moito máis ao uso, moito máis universitario, un perfil moito máis académico e dedicados á investigación fundamental. Non? Bueno, aí vedes tamén a participación da afiliación institucional dos últimos 2 anos, como temos tamén participación de moitas universidades, tanto en España como en Portugal, mesmo tamén algún profesor por aí espallado en varios países en Europa tamén, o ano pasado tamén de Estados Unidos. Non? Isto tamén é unha ventaxa deste formato online do curso que permite flexibilizar tanto o espacio e o tempo, non? E tamén que podan participar no curso dende moi lonxe a custos máis baixos. E, bueno, unha valoración final, moi breve. En principio, poderíamos valorar o éxito de curso en función da matriculación. Isto máis ben que un indicador de éxito e máis ben unha condición de partida, é dicir, este curso é un curso autofinanciado, financiado ca matrícula dos alumnos e que esa matriculación é unha condición previa para a súa celebración. Non? Bueno, poderíamos valorar isto como un éxito porque xa levamos 10 edicións, unha cada ano. Non? Pero penso que tamén que dende unha institución pública e unha institución de investigación tamén temos que manexar outros indicadores. Non? E penso que neste senso o curso permitiunos tamén de alguna maneira que a xente vexa o ICIPIC como un centro de referencia en tecnoloxías digitais aplicadas á arqueoloxía. Isto moitas veces materialízase en estancias de investigación, pero tamén en direccións de tese. En ese sentido, tamén o curso creo que pode ser un punto de partida, non? Pode ser unha ventá de oportunidade para estas cousas. E outra cousa que me gustaría, que tamén o curso pode servir tamén como un observatorio para ver a transformación da arqueoloxía nestes eidos, é dicir, como introducimos todas estas novas tecnoloxías, estas tecnoloxías digitais, nos procesos de traballo. Quero decir tamén que aquí en Galicia, eu dende logo, podo decir que tamén vexo cambio, non? Este cambio, bueno, pode ser que non sexa un cambio moi claro en todos os proxectos de investigación, en todos os traballos, pero sí que vexo que as novas xeracións están a tirar destes procedementos, están a demandar tamén esta formación. E tamén, dende o punto de vista dos proxectos de investigación, antes citábamos precisamente o proxecto de Roman Army, non? Que tamén, de alguna forma, é un proxecto que incorpora tamén este tipo de tecnoloxías. E nada máis. Moitas grazas. Tamén moitas grazas por adaptarse ao horario e agora tócanos falar de posibilidades e limitacións da oferta docente en arqueoloxía no sistema universitario galego, rompendo mitos, Beatriz Comendador Rei da Universidade de Vigo. Os currículos abreviados están na documentación que se presenta ca documentación das xornadas, polo tanto, non insistimos. A parte do iniciado na conversa entre Rebeca e eu por correo, en que xa falábamos resumidísimamente de cada un dos ponentes desta mesa. Moitas gracias. Gracias. Bueno, tedes que perdonar, pero cando me piden unha concreción tan concreta en 15 minutos, he dado que penso que, bueno, sí que tiña ganas de decir algunhas que outras cousas,
pois mo escribín, porque dese modo pois son máis concisa. Entón, o primeiro agradecer pois ao Consello e especialmente a Rebeca non só convite, sino o feito de argallar, organizar estes espazos de debate. Non? Estes días, que era bastante comentado que as redes sociais botaban fume, penso que teñen máis sentido que nunca as palabras do folleto co que se anunciaban estas xornadas, aquelas de establecer un marco de entendemento e colaboración entre os diferentes axentes implicados na actividade arqueolóxica. Eu, personalmente, penso que establecer este debate construtivo é necesario, pero tamén penso, e eu penso sinceramente, que non estaría mal nestes debates rebaixar o ton das maiúsculas, das maiúsculas, as minúsculas. A veces os debates teñen un ton demasiado elevado. No. Ben, pedíanos un breve exercicio de reflexión fronte ao espello e, como decía, 15 minutos é bastante pouco tempo para abranguer moitas das cuestións témome que na exposición vou falar máis do contexto xeral da universidade que da oferta formativa en arqueoloxía en concreto. Agradezo moito a Pili que ten tratado na súa presentación pois bastantes aspectos que teñen que ver pois con esa oferta de máster a que se refería. Ben, posicionados fronte ao espello público da chamada academia, penso que esa imaxe que tedes aí, co tipo co dedo así, que é a imaxe da excelencia universitaria, bastante significativa. Claro, se nos posicionamos frente ao espello e o que analizamos é a política da excelencia das universidades, pois a verdade é que o reflexo non dá moito que ver. Non? Así que no meu análise, o que eu ia pretender era precisamente como Alicia, pois atravesar ese espello e ver un pouco que é o que hai por detrás desa imaxe proxectada, desa imaxe da excelencia, e ver un pouco, pois, facer unha pequena viaxe do que se coce por detrás, non? Desa mirada. Atravesando o espello, o primeiro que atopamos son as titulacións. Podemos preguntarnos o primeiro se a oferta de titulación universitaria actual no espacio superior de ensino galego é axeitada á complexidade que a práctica profesional da arqueoloxía exixe hoxe en día. Na miña curta experiencia teño experimentado a implantación do chamado proceso de Boloña coa extinción de varios plans de estudo e a creación e implantación de outros novos. Creo que neste proceso, e eu creo persoalmente, houve unha perda de especialización na formación en arqueoloxía con respecto ás antiguas licenciaturas. Pero a pregunta é posible deseñar e implementar os títulos precisos no ámbito universitario? Ou como moitas veces a xente di, é tan difícil pensar en que deberían formarse os futuros profesionais da arqueoloxía e ofertar eses estudos na universidade pública? Porque, teóricamente, son as universidades as que deseñan os seus títulos, non? É dicir, antes as universidades pois debían aterse a programas curriculares e de formación previamente prefixados. Pero agora, a través da chamada autonomía das universidades, pois poden teóricamente crear títulos con liberdade e ningún outro compromiso que a conformidade co disposto no Real Decreto 861/2010. A universidade que desese implantar un currículo específico debe desenvolver e aprobar unha memoria adaptada ás exixencias e logo debe ser avaliada para atender aos protocolos de verificación e acreditación do título. Ben, obviamente, o lóxico, pois, sería iniciar un proceso polo que se identificaran as necesidades, se definiran as materias a partir deste análise e, finalmente, se ofertara unha titulación que lle dera resposta. Ben, é certo que calquera proxecto debe, para comenzar, acreditar o cumprimento de, polo menos, algúns requisitos exixidos por decreto, como, por exemplo, a viabilidade económica dos estudos, ou o feito de habilitar para o exercicio dunha profesión. Digo ben o que digo, é dicir, non se trata de formar nun máster profesionalizante, como comentaba Pili, senón que o propio máster este recoñecido como o estudo que habilita para o exercicio dunha profesión regulada, que é outra cousa. Dígase así, por exemplo, o máster de secundaria, que antes comentaba Pili, que obviamente é a primeira opción, obviamente, a primeira opción porque é obrigatorio para exercer como profesor de ensino secundario, por exemplo.
Ou o máster de abogacía, por poñer un exemplo. Non, no caso da arqueoloxía non é así. Un pode facer un máster, obviamente, para formarse, pero a titulación que lle acredita para exercer a súa profesión é o grado. E aquí comenzan os problemas, porque para ser competitiva a titulación debe ser esta unha oferta, leo entre aspas, especializada, innovadora, dinámica e diferenciada canto a calidade respecto ao que ofrecen outras universidades. E digo eu, sabían vostedes que os títulos os deseñan os propios equipos dos centros, os equipos de profesorado, durante o ano académico, durante a duración dun ano académico, aínda que tarde o proceso un pouquiño máis. Ou, por exemplo, que o decreto 222/2011 da Xunta de Galicia exixe que calquera titulación do sistema universitario galego debe exixir entre 45 e 50 alumnos en primeiro curso e non lle valen todos. Teñen que ser alumnos que se matriculan por primeira vez. Non vale que xa fixeran bioloxía, aburríranse e viñeran a matricularse a outro grau. Non, non. O sistema universitario galego os cuantifica, como digo eu, por alumnos a desvirgar. E todo isto, toda esta innovación, dinamismo e demais, a custe cero, sin implicar contratación de novo profesorado, empregando profesorado existente ou preexistente nos centros, o que eu chamo profesorado minguante, e sin mellorar das infraestructuras. Así que é certo, as universidades poden deseñar os seus propios títulos, sí, pero os condicionantes e os elementos que limitan tal afirmación son tantos que finalmente tal posibilidade non é máis do que un mito. Ou o que é o mesmo, pode vostede construir un gran edificio se quere, pero imoslle dar cero presupuesto ou cero orzamento e 7 ladrillos. Construa o edificio que queira que a vontade. Ben, todos estes aspectos, entre outros, levaron ao fracaso da implantación dun grado de arqueoloxía no sistema universitario galego, a pesares da existencia da demanda e incluso da ollada favorable da Axencia de Calidade do Ensino, da ACSUE. Hoxe, o potencial alumnado dun título de grau en arqueoloxía ou emigra para formarse en Madrid, Barcelona ou Granada, ou outros sitios, ou ben opta por unha titulación máis generalista. Non sei que é esa fotografía que está colocada aí, pero, bueno, aí pretendía estar o mapa de titulacións do sistema universitario galego, onde, bueno, non sei se podedes aprecialo, pero non temos un título en arqueoloxía, pero temos unha titulación en xeografía e historia, unha titulación en historia, unha titulación en arte, unha titulación en xeografía, unha titulación en humanidades, unha titulación, é dicir, podemos seguir. E cada unha destas titulacións exixe de 45 a 50 alumnos en primer ano. Vayan botando contas. E así, atravesando o espello, atopámonos tamén o perfil do profesorado minguante, cando non profesorado precario, non consolidado, sen motivación de promoción. Non nos remontaremos ao primeiro decreto BERT, aquel que subiu a carga do profesorado docente ou, bueno, outros aspectos como a sanción directa a actividades de difusión e transferencia na acreditación e na valoración da actividade investigadora ou na actividade que habilita a un profesor para ser docente universitario. A pesar da reducción de persoal e de salarios, embargantes á universidade pública, o sistema segue a ser hiperburocratizado mediante a introdución de sistemas de control de garantía da calidade e procesos de seguimento da acreditación dos títulos, convertendo a vida académica dos centros e os seus habitantes nun mar de papeles chamados evidencias e de aplicacións informáticas sen que iso teña aparentemente repercutido dun xeito efectivo na mellora da calidade. Custosos procesos de avaliación que se triunfa o segundo decreto BERT de implantación da estrutura do Plan de Estudo 3+2 ao que se refería a Pili, pois terminará por extinguir titulacións antes siquera de que sexan avaliadas, é dicir, ainda non cumprirían o prazo de 4 anos preciso para seren avaliadas e xa estaríamos deseñando outras. Bueno, eu a este profesorado que normalmente nos chaman PDI, porque todo na universidade ten siglas, lle chamo o PDGIP. O PDGIP é profesor docente e xestor e investiga se podes. E atravesando o espello, atopámonos tamén o perfil dos rankings ascendentes, os rankings de excelencia, non? A universidade, na miña persoal forma de pensar,
vive narcotizada cos indicadores numéricos de éxito, rendimento ou eficiencia, o que chaman a universidade en cifras. Pero tamén a dos créditos ECTS, as PDA, POD, SG, ICI, PETA ou TFG, porque tamén lembrémonos que o dominio da linguaxe é unha forma de control do medio, non? Nos, cando baixamos a cafetería, estamos todo o día falando de POD, PDI, TFG, que, é dicir, esa é a vida diaria. Finalmente, cifras e letras que se converten en competencia propagandística dentro deste mundo dos rankings das mellores universidades do mundo. Por exemplo, para nós é moi importante o que di Shanghai. Shanghai, que ten o ranking de mellores universidades do mundo, pois de vez en cando dispara o seu ranking e inmediatamente nos periódicos sae que tal universidade ou cual universidade é a última, a primeira, a terceira no ranking de Shanghai, non? Como se Shanghai fora moi pertinente no que pasa nas nosas vidas diarias, pero sí que é pertinente ao que vemos. Bueno, ponía aí, outro día estive lendo un artigo precisamente sobre como se elaboran estes rankings, non? Que teñen cousas en conta, como, por exemplo, cantos egresados da universidade tiveron un premio Nobel, cousas moi pertinentes, ou, por exemplo, en productividade e investigación, pois saber se teñen moitos investigadores que teñan papers en Nature of Science e, por suposto, non aspectos que non contan para nada no ámbito das humanidades, non? Bien, pero cruzando o espello, atopámonos tamén o perfil do alumnado, porque os arqueólogos do futuro o que escavan son xacementos de emprego. O éxodo da mocidade galega, a búsqueda destes xacementos de emprego son datos reais. Máis do 55% dos mozos e mozas de Galicia atópanse en situación de desemprego ou traballo precario e hai unha media mensual de 1.300 mozos que marchan en busca deses xacementos de emprego. O mundo está cheo de arqueólogos buscando xacementos de emprego. Son tipo distinto de xacementos, pero están moi solicitados. E a isto temos que engadir a reducción do gasto realizado polo conxunto das administracións públicas en todos os niveis educativos que dende 2009 a 2014 foi de 7.394 millóns de euros, o que supón na práctica que se deixaron de gastar un de cada 4 euros en educación, ou, o que é o mesmo, pechar as portas do ensino ás capas amplas da mocidade galega e beneficiar económicamente a educación privada concertada e, en termos xerais, ao deterioro da educación pública. Vou facer aquí un pequeno inciso, porque preguntábanos tamén, como decía ya ao principio, que valores deben inspirar a educación no proceso de permanente patrimonialización dos bens arqueolóxicos, non? Para ello, a transformación da sociedade e a certa falta de interese polo discurso, o que impera en moitos dos alumnos é a fascinación polas novas tecnoloxías e o espectáculo. Eu, dende logo, estou totalmente convencida, sou plenamente consciente da potencialidade destas ferramentas e da viraxe que estamos a vivir no mundo metodolóxico da arqueoloxía coa introducción das mesmas. Pero tamén estou atenta, e penso que hai que estar atento ao que vemos por aí, aos mundos virtuais alternativos xirando no baleiro sobre a nada, aos titulares tipo ranking, ao xogo mediático dos divertimentos con xoguetiños pin e dron, e idesme perdoar, de datos fotogramétricos pretendidamente obxectivos, do fume feito propaganda e discurso de saldo con verborrea populista. O resultado son as inercias de pasividade e desmotivación, a significativa ausencia reiterada de candidatos que queiran asumir as tarefas de xestión dos centros ou da propia representación do alumnado. O alumnado tampouco quere representar. Un alumnado que é tratado e vese a sí mesmo non como estudantes, non, como clientes, nun centro comercial, exixindo dereitos, pero con poucas obrigas. Tamén, obviamente, as inercias centrífugas da universidade pública á universidade privada. Hai un par de anos, no primeiro congreso sobre educación e socialización do patrimonio no medio rural celebrado en Malpartida, en Cáceres, pois tomaba o seguinte pulso a unha situación, así falando coa xente que asistía a ese congreso. Eu tirei estas conclusións. A imaxe tremendamente negativa que ten a institución entre mozos titulados non fai máis de 10 anos en carreiras do ámbito das humanidades. Todos manifestaron a enorme frustración que o paso pola universidade provocoulles, salvando as participacións ou actitudes individuais ou persoais de algúns axentes implicados na mesma, especialmente pertencentes ao profesorado que mesmo tiñenlle deixado diñeiro para pagar a matrícula.
Actitude crítica frente ao que se considera a mercantilización da universidade, nun escenario de libre mercado e competencia e a falta de independencia para traballar nesta contorna. Actitude crítica coa imaxe de aparente apertura da universidade que consideran meramente superficial, cuestión de imaxe e marketing promocional, para ocultar o seu elitismo e a privatización do coñecemento producido con diñeiro público. A desconfianza de que frutifique nun resultado positivo calquera iniciativa que intente relacionar a universidade con iniciativas de base cidadá ou educacional, ou que a academia non utilice o bo rollo ou a boa onda vinculada á imaxe da xestión comunicaria como unha forma de lavar a súa imaxe para posteriormente, cito literalmente, vampirizar ou academizar estas ideas e integralas no sistema. E, por último, a confianza nas institucións, ou o que é o mesmo, que o talento e a xestión de futuro debe ser algo totalmente alleo ao ámbito universitario. Todos estes elementos poñen de manifesto para min a crise de credibilidade que sofre a universidade pública neste momento, como en xeral a universidade, como en xeral outras institucións, consugada cunha política, falo de política de arriba, de desmantelamento. Unha crise que afecta dende a base ao potencial papel educativo e socializador da universidade pública como creadora de cidadáns libres e con capacidade crítica e xa que logo como institución social fundamental. Nesa morte ou asesinato das humanidades estaría tamén o referido descrédito social que se percibe da propia profesión de arqueólogo. O mundo académico, é certo, ten vivido na poltrona da autocomplacencia e do elitismo, pero como Matrix, vos lembrades da película, non? Non perdámonos no mundo que foi posto ante os nosos ollos para ocultarnos a verdade e non deixemos que as cifras nos impidan ver a realidade de verdade. A educación é un arma para defender a sociedade que todos queremos e sen esta educación de calidade tenemos un futuro social que nos negue incluso a nós mesmos. Podemos discutir sobre educación ou instrucción, pero hai cuestións específicas sobre a xestión das institucións públicas que resolver. E xa vou rematando. A universidade pública, especialmente o ámbito das humanidades, penso que debería ser defendida ou reinventada. E a falla dunha política educativa, hoxe mañán falaba a Rebeca da falta de política estratégica patrimonial, pois tampouco hai política estratégica educativa. Por lo tanto, esta falta de política no sistema universitario galego e a falla desta determinación na optimización dos recursos o que finalmente consigue o favorecemento dunha inercia competitiva de libre mercado entre universidades e institucións e o predominio de criterios economicistas. E aquí, para min, cae outro mito, o da pretendida colaboración institucional dende a sinerxia. Porque a actual situación o que promove é a competencia, non a colaboración. A loita entre universidades impulsados nunha especie de evolucionismo social onde sobrevivirá o máis forte na mentres os outros rematarán desaparecendo por extinción. As posibilidades da oferta formativa en arqueoloxía no sistema universitario galego pasan necesariamente por establecer as políticas estratégicas e as sinerxias que o noso país merece. A sociedade neoliberal, como digo, non promove a cooperación, promove a competencia. Por lo tanto, os problemas son profundos e posiblemente están lonxe das nosas mans arranxar moitas deles, pero hai medidas paliativas. E esas medidas paliativas pasan para min por sumar esforzos. Sumar na integración de recursos, sumar na interdisciplinariedade ou na hibridación da arqueoloxía noutros ámbitos de coñecemento, sumar en realizar unha verdadeira apertura á sociedade, sumar na política de acceso aberto á produción científica, sumar na colaboración coa oferta de formación non formal, a chamada formación non reglada, non? Dentro do paradigma da educación expandida. Sumar, ao fin e a cabo, no cambio actitudinal de formadores e docentes. Xa para rematar, pois me toca sair do outro lado do espello e, se vos lembrades, Ezequiel me vai matar, xa o sei, pero se lembrades aquela imaxe do principio, non? Daquel tipo artificial facendo co dedo así e togado, que era a imaxe da excelencia, pois eu, sinceramente, o único que me motiva polas mañáns, cando temos que facer ese esforzo ao que se refería a Pili por levar adiante unha oferta formativa en arqueoloxía en Galicia, pois é a realidade de verdade. Os indicadores que non son numéricos, sino perfectamente
indicadores visibles, non? Que son moitas veces pois a cara dos alumnos. Aí tedes unha imaxe pois tomada, roubada de por aí, de algúns dos alumnos do máster interuniversitario deste ano, pois están por aí Isabel, está por aí, bueno, xente que está hoxe aquí na sala. Bueno, pois esas caras moitas veces penso que son moito máis indicativas do que os números, non? Cos que pretenden que rixamos a nosa vida. E, bueno, pois esa é a visión que os quería dar. Gracias. Gracias aos tres ponentes por ser concisos, breves e moi eficientes. Gracias. Por lo tanto, facerlle un resume de resúmenes non ten cabida. Non obstante, como temos tamén que darlle entrada a unha forma de ver as cousas en respecto a estes temas de arqueoloxía, no microanálisis que toca en este momento, vamos darlle entrada que fagan a primeira pregunta ou as primeiras preguntas coa participación de Arcián, Asociación Cultural de Arqueoloxía e Ciencias da Antigüedade, que están aquí dos representantes, e Vieito, en principio, vai ser o que rompa un pouco a inercia desta proposta, deste debate. Vieito, cando queiras. Boas tardes a todos. De nada, gracias a Rebeca Blanco. Vale, gracias. Sí. Vale, boas tardes a todos. Antes de nada, dar as gracias a Rebeca Blanco Rotea, tanto a miña compañera Rebeca como máis eu, e outra compañeira de Arcián, que desgraciadamente non puido viralia, por convidarnos a participar aquí no debate. Un placer facer a primeira pregunta, en que sempre un pouco trampa, porque, claro, a ver se sei que preguntar realmente, conforme que falou a xente, pero, bueno, os ponentes foron fantásticos, entón sí que se me veñen un par de ideas que quería preguntar. En primeiro lugar, a Pili, me gustaría preguntarlle por que realmente é un problema que a xente con baixo expediente académico no máster. Non acabo de comprender por que eso debe ser un problema. O mellor para titulacións máis tipo técnicas, como se estaba dicindo, que o máster non é simplemente de investigación, non acabo de ver como un problema. Sí que o mellor que, tamén enlazando un pouco co que decía Bea despois, de que claro, que a xente pois non acaba de ver arqueoloxía, que un máster non te facilite para poder chegar a ser arqueólogo, incluso de cando esa visión negativa que existe de cara a arqueoloxía. Vos recordo aí non moito, foi unha noticia, un titular destes increíbles de un xacemento romano se interpone en unha autovía, en plan como estaba facendo unha folga, por aquí non pasarás, o xacemento romano, maldito xacemento. Este tipo de cousas, que o mellor, bueno, pois aí tamén hai un problema. Despois tamén un pouco que se falaba de que, claro, de que o máster actualmente está ben pensado para que vaya toda a xente a todas as partes, porque é un máster bastante introductorio. Quizáis coa creación do grado de arqueoloxía e a continuación dun máster referido ao grado, se pecharía quizáis máis as portas a outras titulacións porque xa tenían que entrar con conhecimento moito máis específico, máis avanzado para poder porse o día. Nada, despois con respecto a Pastor Fábrega, eu creo que os pasos do CSIC, INCIPIT, indo a eses cursos online, de cada vez entrar con máis xente, creo que son moi positivos. A parte, entra tamén un pouco, creo que en contraposición co que se falaba no máster, de que a veces os alumnos non buscamos facer outros cursos. Creo que precisamente que un curso que leve 10 anos feito está demostrando que hai xente que tamén se quere seguir formando. Verdad que, bueno, están chegando polo que decías antes, se mal non recordo, en etapa pre e postdoctoral. Durante a carreira, o grado actualmente todavía non buscan aínda eses coñecementos. Se espera un pouco máis, un paso. Que algo... Contesto ben. Vale. Ben, o que fixen agora é unha descripción do que hai un pouco. O tema de que a xente teña un expediente un pouco, bueno, medio,
tirando abaixo en xeral, cando se matricula no máster, non ten por que ser negativo. De feito, eu coñezo a moita xente que ten un expediente baixo que é un moi bo arqueólogo ou arqueóloga, non? Entón, eso en principio non é un problema, pero sí é un problema cando empezan a sumarse outro tipo de cousas. O sea, un expediente habitualmente reflexa o grado de esforzo que fai un alumno cando estudia unha carreira. Se a eso sumamos que a arqueoloxía non é unha profesión calqueira, é unha profesión que necesita un perfil como persoa con moitas ganas de traballar, que requiere un esforzo físico, que requiere tamén un esforzo mental enorme para desenrolar un montón de traballo mecánico, aparte da investigación. Todos esos requisitos, unha persoa que non quere esforzarse non os va a cumplir satisfactoriamente. Eu penso que intentei ir por aí, non? É un problema de esforzo. Moita xente que empeza a estudar o máster non sabe realmente o que é arqueoloxía. Comentouse pola mañá que moita xente ten a imaxe de Indiana Jones como arqueólogo ideal barra arqueóloga, non? Eu penso que as últimas xeracións nin siquiera se plantexan eso, porque Indiana Jones é moito traballo. A xente quere mobilizarse, a mobilidade, por exemplo, agora de facer un máster, é clara, non hai moita xente que vai ser unha cidade diferente para coñecer outra cidade, outra cultura. Por eso, eu penso que é unha das cousas que motivan a moita xente vir a Santiago. Non soamente porque sexa un máster moi xeral, non? Pero estou perdéndome. Eu penso que hai un perfil, cando a xente entra no máster sen saber realmente o que é arqueoloxía e se atopa con que arqueoloxía non só é sacar terra ou non só é xogar cos materiais, senón que implica estudar un montón de técnicas alleas ás humanidades, que hai que estudar cousas teóricas que parecen absurdas. Por exemplo, este ano eu din, creo que 4 horas teóricas na parte de identificación dunha das asignaturas. Todo o mundo me decía, estamos sobrados, xa o sabemos, fixen un test, e a resposta non houve boas notas ao respecto. Entón, eu penso que a xente pensa que sabe máis do que sabe, e o perfil do arqueólogo ten que ser moi claro, e a xente non sabe o que hai, e cando se atopa con que hai que traballar un montón para desenrolar unha actividade que encima é precaria a nivel económico, leva a un chasco. Entón, penso que é importante, o do expediente simplemente é un comentario para decir, se non hai un bo expediente é que non hai moito traballo detrás do estudo da persoa. Non quero decir que outra cousa máis algo deso, non? Despois, en relación con as titulacións, a titulación de arqueoloxía aquí que sexa moi xeral, por eso hai xente que ven de fora, por esa razón, eu non o teño tan claro, porque a xente, se quere facer arqueoloxía, vai intentar ter algo máis especializado. Entón, non teño claro que esa seña a razón verdadeira. Non sei, así, quedáseme algo, pero se despois se me ocurre, pois, continúo. Non sei se respostei a todo, máis ou menos. Vale. Moi ben. Bueno, moi brevemente, antes citaba o perfil tipo do alumno e alumna que fan o curso, non? Que maioritariamente é un perfil de alumno-alumna en etapa predoutoral, non? A realización da súa tese doutoral, pero nin moito menos é un perfil homoxéneo, non? Para nada. Hai xente que ven coa tese feita, non? E tamén cun claro perfil, digamos, de investigación,
Decía tamén que outros anos tamén houve xente de empresa, de feito agora mesmo lembro dúas empresas, unha galega e outra de fora, que viñeron con varios membros do seu equipo a facer o curso. Todos os anos, sempre algún alumno ou alumna fan a mesma pregunta, se poden matricular todavía non tendo o grau, que a resposta é que sí, porque tamén decía tamén César pola mañá que uns dos problemas que temos agora mesmo no CSIC é a forte centralización, non? E todo unha serie de normativas que fan todo moi difícil, non? Está todo moi centralizado. Pero no caso, eu penso que no caso destes cursos, unha ventaxa é que precisamente a normativa é todavía unha normativa flexible para diseñar un programa adecuado, que non, digamos, que non hai un entrometemento moi forte desta normativa para diseñar o curso, non? E tamén, por certo, falando tamén dos perfis de alumnos e alumnas, tamén hai xente que non ven de arqueoloxía. Tamén lembro xeógrafos no curso, este ano tamén unha investigadora predoutoral en turismo, así que tamén non é un perfil homoxéneo. Rebeca, por favor. Bueno, eu vou a ser crítica e autocrítica. Autocrítica como parte que son de varios másters de arqueoloxía e, polo tanto, en torno tamén o mea culpa das cousas que estamos facendo. Ben, eu pola mañán preguntaba na primeira mesa, lanzaba unha pregunta á mesa, que era que nos pasa como arqueólogos e arqueólogas por non saber acadar consensos ou por non saber ou querer establecer espazos de debate, un pouco como este, co que chegar a intentar resolver algúns dos nosos problemas. Eu creo que Bea en parte non responde, creo que tamén se respondeu na segunda mesa, e creo que temos un problema estructural, como ben apuntou varios dos participantes, entre eles Santi Collazo, e un dos nosos problemas estructurales é a formación. A mí me preocupa moito a frase, unhas das debilidades, e sigo coa pregunta que empezaches ti, que se plantearon dentro do máster. E leo, son alumnos pouco formados, sen saber que é arqueoloxía e sen experiencia previa. Pero son alumnos que veñen dun grau. É dicir, o problema é un problema de esforzo, que pode ser, é un problema dos plans de arqueoloxía, é un problema do profesorado, é un problema de que estamos impartindo unha docencia que non é axeitada, que non se adecúa ás necesidades de arqueoloxía, que non os orienta como profesionais, que non nos orienta a relación coa sociedade, o sea, cal é o problema? É solamente un problema do alumnado ou é un problema de tipo que va máis aló, non? Creo que é importante, así como creo que temos que reflexionar noutros ámbitos, no ámbito profesional, no ámbito de investigación, no ámbito, no que veremos mañana da administración, pero creo que temos que reflexionar sobre que tipo de arqueoloxía estamos impartindo, se nos estamos adaptando realmente ás necesidades dos arqueólogos. Eu poño un exemplo que non ten nada que ver con arqueoloxía, pero para min foi un cambio nos 2 últimos anos na forma de impartir a educación no caso dun dos meus fillos, en quinto e sexto de primaria, onde pasaron de impartirse asignaturas por temática, onde tiñan que facer un exame, memorizar, facer un exame, sacar unha nota, etcétera, etcétera, a pasar os 2 últimos anos a cambiar totalmente a metodoloxía de traballo, totalmente os plans de estudo, traballar por competencias, intentando adaptar as asignaturas á vida real. É unha maneira moi distinta de traballar, costoulle moitos rapaces, pero eu vin un cambio, non? Entón, igual tenemos que empezar a plantexarnos
como estamos impartindo, non solamente en arqueoloxía, senón en moitos outros ámbitos, como estamos impartindo a docencia e como estamos adaptando a docencia ás necesidades reales, neste caso da arqueoloxía. E non, digo, entón non me dá culpa porque eu son a primeira que me adapto aos plans, tes que impartir isto, e vas o impartes. Pero non sei se estamos facendo de xeito adecuado, non? Claro. Falo eu un pouco, se queredes. Queres pediches a vez, ti? Como te chamas? A Rebeca tamén. Mira, ten... Sí, hai outra petición de... Pero xa te apunto. Santi. A continuación vas ti, Rebeca, vale? Gracias. Contesto. Podo contestar Sí, ou está relacionado? Sí. Ben, en relación con a primeira parte, a ver se non se me pasa nada, a ver, a xente, como comentaba antes, a xente que se matricula en máster ten varios perfis. Unha fortaleza do máster é unha debilidade, abrir a moitos perfis distintos a máster. Temos, eu non sei realmente como están formados os que teñen un grado de historia ou equivalente fora de Galicia. Particularmente, hai moi poucos matriculados no máster de arqueoloxía que procedan de Santiago. Curiosamente. En cambio, si temos un perfil de estudiantes universitarios santiagueses no perfil de Historia da Arte, que non teñen asignaturas de arqueoloxía ou relacionadas. Bueno, en restauración, non sei ata que punto teñen algún tipo de formación sobre historia. E despois periodismo moi claro. Houve varios intentos de matriculación que anularon as matrículas despois de un mes, por exemplo, de curso. Non sabemos por qué, non sabemos se que era moi duro ou simplemente xurdiu outra cousa para estudar ou traballar, non? E despois o nivel que ten, neste caso, o alumno de bioloxía este ano, de historia en xeral ou relacionado con arqueoloxía, é cero. Entón, aquí, a ver, non é por tirar balóns fora, non? Pero todavía non podemos evaluar o impacto que ten o estudo de grau dende Santiago cara ao máster, porque hai moi poucos, hai licenciados en historia que ven de anos anteriores, pero que comenzan o máster despois de deixar de estudar 2, 3 anos. Deixan aí un tempo sin estudiar arqueoloxía porque ponse a preparar oposicións, etc., ou por outros problemas. Entón, realmente non é un perfil de estudiante que inicialmente aspire a facer estudos en arqueoloxía. Entón, eu penso que chegan un pouco desorientados en ese sentido. Por outro lado, esa desorientación inicial non ten por que ser permanente no máster, porque, como se apuntaba antes, o mellor expediente este ano é biólogo. Non ten unha base. Entón, isto vai en relación un pouco co que comentaba antes do expediente baixo. Non é expediente baixo ou importante, senón as ganas de traballar e de facer cousas. Se unha persoa que non ten unha base en historia, en arqueoloxía, pode ter boas notas nun máster de arqueoloxía, iso quere decir que traballando podense conseguir as cousas, pero hai que traballar. Eu penso que o máis preocupante non é que veñan moi mal formados, senón que teñan interés ou non en formarse durante o máster. Entón, ben, aí pareceme importante que se ven o profesorado debemos facer un esforzo importante, non estou en resolver, en mellorar a formación. Eu penso que todas as persoas que forman parte da educación teñen que esforzarse igualmente. De pouco sirve que eu faga un esforzo enorme
nunha asignatura se o alumno non está disposto a traballar. Poño un exemplo, un traballo este ano que me pide bibliografía, casi non hai bibliografía, eu mando 2 PDFs, entrégame o traballo citando un. Eu tiña 2 traballos, somente 2 traballos a citar. Pareceme un exemplo de que non todos os alumnos, se parece o contrario, quero aclaralo, pero sí hai un alto porcentaxe de xente que non quere realmente traballar, que está aí por estar un pouco, e se nota ao longo do máster, non? Todas as causas que decías de problemas en xeral que estabas comentando existen, de feito, pero eu penso que non temos máis problemas que noutras universidades en relación coa formación de arqueoloxía, porque coñezo xente que huiu de facer o máster de arqueoloxía aquí e foi a outras universidades que non vou mencionar e saiu horrorizado. /A. Porque veu que non son mellores os másters noutras partes. O importante realmente son as persoas, tanto por parte dos alumnos como dos profesores, por suposto. Despois, que tipo de arqueoloxía queremos? Queremos ensinar, eu penso que pola mañán falouse de que hai que definir que é a arqueoloxía. Se estamos a estas alturas discutindo entre profesionais de arqueoloxía, entre investigadores, que é a arqueoloxía, que é a investigación, eu pola mañán quedeime atónita respecto a eso, realmente. É un problema que se ten que traspasar a formación, por suposto. Se os especialistas dudamos en que, como vamos a ensinar unha boa formación en arqueoloxía se estamos divagando en que é a arqueoloxía? A arqueoloxía é un saber, é un conxunto de metodoloxías que nos permiten obter coñecemento do pasado en xeral, que o vexo tan claro que se discuta eso, o problema é como botalo na práctica, non? A práctica temos problemas económicos, a crise nos arrastra, non? Pero realmente eu penso que debemos intentar facer un esforzo en relación con eso, en relación con que a investigación tamén en arqueoloxía, porque investigación a facemos todos, como se comentou ao longo da mañán, non? Tamén. Entón, non sei, como se imparte a docencia? Pois necesitaríamos máis parte práctica, necesitaríamos máis cartos para desenrolar a parte práctica e máis profesorado ben formado, porque se somos poucos, é un pouco, ao final, unha mestura de moitas causas, non? O problema na formación. Pero penso tamén que debemos intentar deixar de ser tan galegos e decir que todo está mal e intentar cada un, na parte que pode, aportar un grao de area e intentar facer as cousas mellor. E non decir, como todo está mal, para que me vou esforzar. Total, Quizáis, perdona... Xa está. Perdón. Ten Beatriz tamén pedida responder. Sí, bueno, moi brevemente. Só decir que, preguntando a causa, que a causa é moi profunda. Obviamente, o problema non son os alumnos. É dicir, non é un problema do alumnado. É un problema moito máis profundo, ten moito máis que ver con todo o sistema educativo, pero non solamente o espacio superior. É dicir, que hai problemas que comenzan moito antes de que un alumno, orientado ou desorientado, acabe por aparecer na universidade. É dicir, para mí o problema é moito máis profundo que un análise de, bueno, pois, o que está detrás dun mal expediente poden ser moitísimas cousas. Cando falamos dun mal expediente podemos falar desde unha problemática económica que é moi habitual e, vamos, é crecente a cantidade de bons alumnos que deixan os estudios porque non teñen diñeiro para pagar e as universidades van encima deles e ao cabo de non sei que plazo os consideran morosos. Dicir, estamos falando dunha problemática que é real
é que hai xente que quere estudar, ten unha altísima motivación, pero ten unha vida, unha realidade, non? Unha realidade de verdade detrás que fai imposible que, bueno, este, por moi interesado que este, e por moito que se esforzar, ese expediente funcione ben, non? Entón, moitas veces nos expedientes hai auténticos, digamos, dramas familiares, non? Xente que ten que deixar os estudos, bueno, tamén o había na miña época, pero penso que agora é así. E, por outro lado, outra das causas dun mal expediente é a falta de motivación. Porque para ter interese, tes que estar motivado. E se non te motivan co que te dan, se non te motivan co que atopas, pois, facilmente o expediente tamén ven abaixo. Non? É dicir, hai xente que pode ter moi bon expediente en algo, en un área de estudio, un ámbito de estudio na que este moi motivada e en outro ámbito de estudo que aparentemente sexa máis fácil, pois obteña unhas calificacións malas. Pois simple e sencillamente porque aquilo non lle motiva. Non? Entón, dicir, aquí, para min o granito de area ao que se refire Pili Everyday é o de intentar buscar motivación. Motivación para o alumno e motivación para o docente, porque o docente tamén ten que entrar motivado na aula. Non? E aquí temos un problema grave de motivación. Non? Hai unha sensación de desleixo xeral. Non? E nada máis. Bueno, decir que, cando me refería a cadar consensos, porque o mellor expliqueime mal, non quero decir que non nos entendamos. Bueno, podemos entendernos ou non, a veces nos caemos mellor, a veces nos caemos peor, non? Aquí estamos falando de falta de consensos e de colaboracións institucionais reais. Como hoxe teño o día, vou a dar dous exemplos reais. Levamos máis de ano e medio intentando firmar un convenio coa Consellería para conseguir que os nosos alumnos fagan prácticas nos servizos de arqueoloxía, non? Onde xa o tiñamos asinado, pero como a titulación, os decretos cambian cada 15 días e hai que volver a asinalos, hai que iniciar o proceso de novo, bueno, pois levamos ano e pico para que consigamos que os alumnos fagan prácticas ou ben en delegacións ou ben en parques arqueolóxicos. Non é o caso de Santiago, falo do caso de Vigo. Pero quero dicir que iso é unha problemática, é unha traba real, non? E se iso non, o sea, para min iso demostra que non hai colaboración entre as institucións porque realmente a causa real de que podan poñer tantas trabas non a entendo. Ou que, por exemplo, nos teñan eliminado dese convenio de prácticas a posibilidade de que todos os nosos alumnos fagan prácticos en institutos públicos. Vale, poden facelo nos concertados, pero non nos institutos públicos, non? Entón, aquí estamos falando de cuestións reais. Ou que, por exemplo, os nosos alumnos do máster en valoración, xestión e protección de patrimonio, pois non teñamos chegado a un entendemento co CSIC, co Instituto de Ciencias de Patrimonio, para que os alumnos podan facer unhas prácticas aí. É dicir, estamos falando de casos puntuais, non estamos falando, pois, de que se fala de que hai pouca sinerxia entre as institucións e que non se colabora. Non, non. Hai problemáticas concretas encima da mesa. E así é imposible. Non? Entón, esa sinerxia, obviamente, traduce un problema estrutural grave. E mentres non este arranxado ese problema estrutural, tirando cada un por o seu lado, é imposible. Eso sí, buscaremos a motivación para entrar todos os días na clase con bo ánimo. Dende logo, cada un busca as súas propias motivacións persoais onde pode. Un feito máis de voluntarismo, voluntariado, non? Rebeca, ahora te toca a ti. Nada, breve, porque é como un brainstorming brutal. Despois da miña intervención de pola mañán dicindo que veía un muro diante, que non veía a venta aberta e todas estas cousas, pensando que pola tarde se iba a abrir, madre de Dios. Moi rápido, de verdad. Voto en falta a opinión dos alumnos, creo que vos sodes alumnos, pero demais alumnos que creo que hai, creo que é moi importante. Segundo, necesitaría toda a tarde. Máis ou menos xa contestáchedes, ¿no? Pero me queda a sensación de que, paradóxicamente, eu tiña outra idea, a xente sale, non vou dicir peor formada,
do que salimos nós, para nada, non se trata de calidades, pero tal vez máis desorientada en certos aspectos, de cara a profesionalización futura deses alumnos, non? Entón, teño esa sensación. Nada, que teño apuntadas cousas, non? Que parte dentro desa formación, por exemplo, que medio se apuntou pola mañán, se podería aportar con respecto á xestión arqueolóxica de cara a esa profesionalización, non? Aspectos como a legislación, como os procedementos administrativos, incluso cousas tan prácticas e básicas como a elaboración de proxectos, elaboración de informes e memorias. Non estou falando contidos, estou falando de aspectos formais, pero que son esenciais para salir aí fora, non? Me estoy enervando e entonces me vou a tranquilizar. E, bueno, teño aquí colaboración coas empresas, eso que tamén falábamos pola mañán, e nada máis. E unha cousa solo moi persoal, Bea, comemos casi todas as semanas xuntos, pero creo que falamos pouco. E nada máis. E gracias. Bueno, de todas formas, Santi, ao longo do que queda da tarde podes intervir outra vez. Rebeca, a representado do alumnado. Bueno, boas tardes. Gracias a Rebeca tamén por invitarnos a vir aquí. Eu quería empezar con Pilar, non é por ensañarme, nin moito menos, pero creo que desde Arcián somos a antítesis da falta de interese ou da falta de implicación co que estudiamos. De feito, case todos os que comezamos ese máster estamos facendo o doutorado, moitos somos os que fixemos Arcián, e continuamos facendo pois INIACAS ou actividades para os novos investigadores, co cual creo que aí, pois bueno, non tes toda a razón do mundo, nin moito menos. Despois, é que, claro, a min chócame que teñas ese escepticismo co esa ilusión ou con esas ganas de meternos no mundo académico, porque de verdad que a vela haila. Digo hecho en serio porque non somos o exemplo perfecto para isto. Despois, desde a miña experiencia persoal, tamén gustaríame dicirche que creo que a miña sensación cando fixen ese máster foi ao principio de fraude. Porque, claro, eu fixen a licenciatura, especialiceime pois en Antigua e, bueno, en outras asignaturas e tal, e o que me chocou era o baixo nivel que tiñan moitas asignaturas, que creo que tamén é o problema que dis ti que salen pouco cualificados, entón tamén estará intrínsecamente relacionado co que se imparte ao longo dese ano. Eu, a maioría das cousas que se deron nese máster xa as deran na carreira, co cual sí que me sentín un pouco defraudada, porque esperaba sair cuns coñecementos moito máis afianzados ou un abanico moito máis amplo e resulta que non, que moita da formación que adquirín foi polo meu traballo persoal, que está moi ben, pero tamén estaría estupendo telo por parte dos docentes. E noutra cousa que che dou totalmente a razón é que hai unha ausencia de práctica fundamental. No noso máster non houbo nada de práctica, por exemplo. E é un símil quizáis un pouco tonto, pero a ninguén se lle ocurre por ser máis un médico que non ten práctica, pois porque vas a darlle un xacemento a un arqueólogo que non ten práctica. É algo así como que calqueira que queira exercer unha profesión necesita moitísimas horas de práctica detrás. Eu aí douche a razón 100%. E despois, a Pastor Fábregas, tamén che quero felicitar pola túa labor e, jolín, tamén é certo que actualmente é unha salida moi importante o que son as novas tecnoloxías, porque abre un mercado de traballo impresionante. De feito, Benito, por exemplo, e Alia, agora mesmo están traballando coas novas tecnoloxías e teñen aí un aspecto impresionante de traballo e está tendo uns resultados espectaculares, así que noraboa pola vosa iniciativa e espero que tamén poida traer moitos éxitos futuros. E xa por último, con Beatriz Comendador, pois darche a noraboa, estou absolutamente de acordo con todo o que dixeches, e sí, e de feito, unha das cousas que sí que quero salientar cando nós comenzamos o doutorado foi que había unha obsesión por publicar, por ter horas de cursos, por non tanto pola calidade da formación como polo número de títulos que tes, ou polo número de publicacións que conseguimos, ou o número de congresos que temos que ir. Eso é absurdo. Por que non se centran na calidade do traballo?
Que pasa? Que conta máis que teñas 10 congresos que a 3 e eses 3 son moi bons. É un pouco entrar no capitalismo académico, por así dicilo. E tamén, a raíz de eso, de que nos estábamos Rebeca, perfila un pouco as preguntas para ser un Ai. pouco eficaces da mesa. Non son tan preguntas como observacións. Bueno, pues entonces limitas Pero- un pouquiño, por favor. Perdón, Hai xa dúas remato. persoas esperando. Xa remato agora. Gracias, gracias. E despois por eso mesmo, porque debido a esta situación académica, nós os que estamos comezando decidimos que tiñamos que cambiar isto e necesitamos apoio tamén por parte dos que xa estades máis afianzados, porque é moi fácil botar pedras con que estamos empezando, pero nós tamén necesitamos que nos axuden a facer o noso camiño. E xa está. Gracias. ¿Alguna contestación? Sí, claro. Bueno, Rebeca, aí tes razón, a vosa promoción de máster implicouse moito, pero se non lembro mal, non era máster profesionalizante todavía, non había prácticas, fostes o último ano, eu creo que era a primeira vez que daba clase no máster, creo, ou a segunda, si, daba cultura material romané tardo antigua. Lembro perfectamente. Ben, eu o que dis, en parte, doucha razón, pero aquí hai que combinar varias cousas que xa se falaron. Por un lado, bueno, o voso caso foi especial, entón, un curso bo con profesorado, como buscar unha palabra, isto está gravándose, non? Adecuado. É complicado. Tampouco quero entrar a falar demasiado de cousas que eu non vivín e non coñezo demasiado, pero en xeral o máster hasta esta última edición que é profesionalizante con anterioridade tiña problemas para conseguir profesorado porque non había profesores para dar no máster, ninguén quería dar clase no máster. Eu teño a miña propia opinión sobre eso, pero non a vou a decir agora. Simplemente, non había demasiado profesorado para impartir no máster. E, precisamente, o esforzo que se facía, eu penso que hai que ter en conta, que hai que, aínda que o nivel non fora moi bo no profesorado, había profesores que estaban impartindo materias que, vamos, que nin de lonxe tiñan algo que ver co perfil do profesor, non? Digamos, eu penso que nese sentido hai que agradecer o esforzo que facía aquel profesorado naquele momento. Que tedes razón que moitas veces o nivel non era bo e que repetíase un pouco o da licenciatura. Imagino que tes razón, non o recordo moi ben, pero imagino que sí. En ese sentido, pode que o nivel non fora bo. Eu penso que as cousas están cambiando, que non é agora o máster mellor do mundo, vale, pero penso que hai unha maior variedade, hai moitísima variedade en contidos. Podeche gustar máis como imparte un profesor ou menos, pero eu penso que o importante é o contido, non só como conta as cousas o profesor. Entón, nese nivel, penso que o máster a como é agora e como ti o coñeceche é totalmente distinto. Pouca práctica, somos conscientes, pero que realmente teoría e práctica son complementarias. Non pode ser un bon arqueólogo se non tes unha parte teórica forte. O profesor pode ser mellor ou peor a hora de impartirte unha parte teórica boa, pero vai te dar bibliografía e ti podes ler cousas que o profesor non te dá a coñecer. Entón, eu penso que debe ser forte a parte teórica antes de lanzarse sobre a práctica. E a práctica é necesaria, estamos traballando nelo, aunque sona fatal, pero realmente ti podes buscar maneiras de resolver esa parte que non se imparte no máster. Eu penso que a parte teórica non é tan solventable nese sentido. Necesitas... Claro, pero tens que contar as horas por asignatura. Un catrimestre de asignatura son 21 horas. Que contas sobre...
as cousas. A darlle non hai tempo. un parón a este tema e a mellor as dúas intervencións que están previstas poden abrir un novo línea de debate, aunque non nos esquecemos deste outro tema que estamos a tratar. Ali ao fondo hai unha persona que xa levantou a man. De todas maneiras, aproveito para dicir que pódese cruzar as intervencións desde a sala, desde a mesa e desde a sala. Por lo tanto, non deixedes de aproveitar esa oportunidade se hai desexos de intervir, non? Por favor, podes empezar. Bueno, eu quería abrir Por favor, decide o nome para... sí, perdón, Matilde González. Quería, bueno, eso, abrir un pouquiño, pero antes de nada quería comentar que o tema da definición da arqueoloxía esta mañá non era tanto definir a arqueoloxía como definir a profesión. Inda fai uns días fun á Hacienda a rexistrarme. Non existe como profesión, ni na seguridade social. Entón, o que nos referíamos esta mañán era que competencias tes que ter para desenrolarte como arqueólogo, todas estas cousas. Entón, non era tanto definir a arqueoloxía como definir a profesión. E despois, neste análise que plantexaxedes dende ambas universidades, a min faltame un pouco, pois vimos puntos fortes, puntos débiles, incluso poderíamos chegar a mirar amenazas, pero logo da participación de Santi, donde mira todo negro, non sei, pareceme que acaba de salir, pois eu quería que se completara o DAFO con oportunidades, si era posible que algunha, como ben plantexaba Rebeca a xoven, pois tamén a Mere, que sería xoven, pero que me pareceu unha intervención moi completa e chea absolutamente de sentido neste espazo. Sinto que me ve a risa. Non, solamente era eso, que como el, supoño que el, cando decías antes que o vías todo negro, supoño que non será unha única percepción túa personal, sino que o mellor é máis xeral. De feito, o que vimos ata aquí na mesa, moito disto hai. Entón, gustaríame saber se tamén se ve algunha oportunidade nese medio DAFO que vimos aquí, nada máis. Vale, moitas gracias. Temos que darlle un turno por alusións a Rebeca Madura. Por alusións. Rebeca, queres concisamente responder ou non é necesario? Vale. Pois entonces aí na mitade, exactamente, levantou a man. Di o nome, por favor. Sí, hola, boa tarde, José Costa. Bueno, a min pásame un pouco como Santi Collazo tamén. Estou así coa cabeza un pouquiño quente tamén despois de escoitar a Bea. Creo que dou unha clave en todo o momento, foi magnífica, sen desmerecer as outras, por suposto. E, bueno, a miña primeira reflexión, ou a miña primeira observación é un pouco cabreante, aquí vou deixar salir tamén a miña xuventude, é que voto en falta moitas caras, e moitas caras sobre todo das institucións. E non só, xa sei que mañan é o día desto, non? Xa sei que os horarios son malos ou pode aludirse a isto, pero voto en falta xente de outras partes da administración, non só a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, que sempre estamos aludindo constantemente, onde están os representantes das universidades, onde están os representantes de outros centros públicos, non? Que tamén terían que estar neste debate. Vale, e a segunda cuestión, e xa abrindo, precisamente como decía Iago, a liña de debate, igual estou traendo a peste para curar o cancro, pero, é dicir, unha cousa que veño pensando todo o día niso, non? É dicir, bueno, faltan mecanismos de control interno, faltan mecanismos autorreguladores e faltan tamén mecanismos de presión como profesionais, como disciplina investigadora, etc. É dicir,
Por que non somos unha profesión colexiada? Pensouse isto? Serviría de algo? Ou sería peor? Tócate. Sí. Aquí Rebeca. Buenas. Rebeca Lamadura. Ben, solamente a primeira cuestión que plantexas, José, a ver, falta moita xente nesta mesa, falta moita xente en todas as mesas, pero tiñamos unha limitación, que non podíamos traer a máis de 4 persoas a cada mesa, incluindo o moderador, a moderadora. Por eso as xornadas son abertas, por eso hai unha enquisa colgada para recoller a opinión de todo o mundo e logo traballar con eses datos. Efectivamente, nos gustaría que estivera Arcián na mesa, por eso se lle invitou o debate, nos gustaría que houbera máis alumnos, nos gustaría ter máis perfis que poidan opinar, neste caso sobre a docencia, pero tamén sobre a investigación e as outras mesas que tivemos. Tamén tivemos os nosos propios discusións internas na sección cando decidimos que formato elexir, porque non todo o mundo iba a estar de acordo. Había quen prefería que non foran bloques temáticos, que foran debates máis xenéricos en torno a temas concretos, pero, bueno, simplemente por aclarar ese punto. Eu, con respecto ao formato, penso que debedes plantearvos para máis adiante o poli deluxe. Eu penso que un poli deluxe con algunhas representantes institucionais estaría ben. Con respecto ao tema das oportunidades, non? É que eu, obviamente, fui moi rápido, pero é que penso que precisamente o tema da formación en arqueoloxía é un dos aspectos cruciais na definición da profesión. Quero dicir que, mentras non estea definida dende o punto de vista formativo, que dificilmente vamos a conseguir perfilar a profesión no ámbito profesional, non? Por eso, moitas veces, aínda que sei que era unha loita perdida, non? A da implantación dun grao en arqueoloxía, pero que se nós tiveramos un grao en arqueoloxía, como hai noutros sitios, noutros tantos sitios, ese sería un primeiro paso precisamente para definir profesionalmente a arqueoloxía, non? Entón, nese sentido, penso que o que planteaba un pouco, non? O establecemento de sinerxias de cooperación e de colaboración no momento de establecer a definición desa oferta formativa é fundamental, non solamente por dar unha oferta formativa ao alumnado, non? Que, por certo, eu insistín en que estiveran presentes na mesa, sino que é fundamental tamén noutros moitos aspectos que repercuten, como precisamente o de formalizar, non? Esa presencia profesional da arqueoloxía. Mentres non haxa eso desde o descrédito, non? Eu falei do descrédito porque a primeira hora, hoxe da mañán, alguén falou do descrédito da profesión. E eu ese descrédito o vexo moi efectivo. Eu son seguidora das redes sociais, escoito moito o que se di, e vexo que hai realmente un descrédito da profesión, e parte dese descrédito, ou en boa parte as acusacións que levan a ese descrédito teñen que ver coa falla de formación. O sea, que penso que son cousas moi relacionadas, non solamente para resolver un problema de oferta formativa, sino para despois continuar e seguir con aspectos que teñen que ver coa vida profesional e coa vida laboral. É que é fundamental. Ben, de acordo. Alguna pregunta? Sí. Vieito, de novo. Boas, de novo. Eu quería, comentar un par de cousas. Basicamente unha. Que, aparte de que sería quizás máis propicia esta pregunta para a primeira sesión da mesa da mañá, un pouco do que se falaba tamén agora, do descrédito, de problemas a veces que existe coas institucións, ou de colaboración entre elas, a veces, hai outros moitos problemas que non teñen nada que ver con institucións, que se entremezclan. Era como tamén a veces hai un problema de comunicación, do que a arqueoloxía pública chegou tarde. Eu, nese sentido, por exemplo, un dos, creo que foi este ano, espero non equivocarme,
Unha das grandes novidades na arqueoloxía galega foi a descoberta dun peñatú que apareceu na zona de Moraña, un gravado, foi algo que impactou moitísimo da arqueoloxía nas redes sociais, a moita xente, incluso o propio Concello de Moraña, ahora que le poñeron en valor todo isto, e levaba, sin embargo, 2 anos catalogado en patrimonio, o catalogara Mariajo Bóveda, se non me equivoco, pero ninguén sabía da súa existencia, porque non se chegou a comunicar, nin se chega a decir, non? Que a veces hai algo aí de ocultamento, de non sacar moitas veces datos, entón tamén ao final leva a problemas. E despois tamén de cara aos xóvenes, investigadores ou os alumnos que estamos aquí, incluso das propias administracións, bueno, nunca cheguei a ter os problemas que ten tido Bea, polo que comentou antes aí, non? Pero sí que recordo un caso meu, xunto con outros 2 compañeiros, nos que pedimos un proxecto a patrimonio para poder facelo, era gratuito, por suposto, era cousa nosa, e o solicitamos e nunca recibimos resposta, xa máis. Fomos a patrimonio e cando chegamos ali o que resultou foi que como non so descoñecidos, non se vos vai autorizar un proxecto, por iso non vos respostamos. Bueno, gracias, pois se non vos vades a conceder, avisádenos e buscamos a outro. Tivemos que avisar a un profesor que firmara el de director con nós e entón si non lo aprobaron, pero non iba a haber esa molestia de contestarnos porque non éramos coñecidos. O sea, a min chegar a veces a eses absurdos que, é verdad, son problemas realmente graves que sí que temos que mellorar de cara a arqueoloxía do futuro e incluso tamén a veces na propia universidade ou nos centros de investigación ensinar aos alumnos pois como pedir un proxecto de investigación, non? Como realmente, bueno, vamos a ver, non? Que hai que facer cando se quere comezar a facer algo? Que iso tamén hai unha vertente aí que non se acaba de producir, vamos. Tens que aprender a base de golpes, basicamente. Ben, moitas gracias. Algúnha intervención? Podemos abrir un turno de que remate esta xornada, esta media xornada, e despedirnos despois non agora, para a recuperación das xornadas mañá pola mañá. Eu personalmente saco unha gran conclusión que é esa búsqueda de consenso institucional, de converxencia institucional ou de encontro de institucións que son imprescindibles para certos aspectos de cara a formación, sexa grado, sexa curso, etc., que ao final ten que haber un contacto directo en prácticas cos problemas. E antes falaba incluso Santi de que incluso un simple informe a veces é unha experiencia de intervir dentro dun proceso de patrimonio cultural dun ben concreto e, por ende, de a conformación diaria del ser del patrimonio cultural que é definitiva unha experiencia identitaria. Por lo tanto, en este aspecto sí que hai un debate. Depois hai outra pregunta que a mí é unha sensación que quero expoñer aquí. Eu penso que houve unhas xeracións de arqueólogos desde que eu estuve na administración autonómica, desde o ano 82, cando se empezou a formar todo este tinglao, e depois pasando por o 90, 91, 92, 93, cando tuve unha responsabilidade maior, e que houve unha cadencia casi permanente de etapas de arqueólogos que saían da formación da universidade e cunha certa, digamos, prácticas e chegaron, colaborando, supoño, que con outros arqueólogos que estaban máis metidos no asunto, pois foron generando unha serie de profesionais responsables, incluso implicándose un tema que foi moi polémico no seu momento, a formalización de empresas para poder levar adiante a participación nos contratos do Estado, que foi un salto adelante, e a formación de empresas para poder en ese paso competir. Entón, por unha parte da sociedade, era moi criticado con esa fan negativista, non? O mellor non atoparse cun arqueólogo, cunha pedra antigua. Bueno, aparte deses razonamentos que había moitos, sí houve un respeto que se foi ganando entre outros profesionais, outras profesións, e eu penso que tamén na sociedade. Por lo tanto, que pasa que agora hai esta crisis da profesión, e hai unha crisis tamén da formación destes profesionais, non? Quizás, haberá
respostas, pero, por favor, non nos quedemos na resposta inmediata. Bueno, a crisis económica, etc., que é evidente que sí, pero que esa non pode ser algo máis, non? Por lo tanto, eu poño isto aquí un pouco que digo que é unha apreciación moi subjetiva, que quizáis este equivocada na formulación e, por lo tanto, na comunicación, mellor, pero me gustaría que, tendo aquí tanta xente implicada e responsabilizada co que é o patrimonio, en este caso dun ben cultural, que os bens culturais arqueolóxicos, que me contestarades a esta situación, sobre todo os que estades aquí na mesa, non? Non. Bueno, pois unha das causas do fallo parte desa promoción. Eu penso que algunhas das promocións mellor formadas de arqueólogos hoxe en día están por aí fora, entre outras cousas. Esa é unha prova agora a Loxa Armada, porque, bueno, pois acaba de chegar do ámbito académico da Universidade Inglesa, pois quizáis podía dar un contrapunto, non? Pero, de feito, bueno, pois, os que tivemos a sorte de chegar, non? Como decía Pili, bueno, pois, ocupar un posto na universidade, pois, moitas veces vemos como colegas, non? De profesión, e xente, pois, moi ben formada, non? Emigra do país e marcha, non? É dicir que, bueno, eu non sei se responde a eso, non, pero que eso é unha realidade, pois, é certo, e tampouco sei se ten que ver solamente coa crise económica ou coa situación sociopolítica do país, pero, bueno, é unha realidade coa que convivimos pois a diario, non? Creo que Bueno, a ver, estou de acordo tamén con Bea, pero eu, dende logo, vou a romper unha lanza tamén polas novas xeracións, porque non estou de acordo con que estas novas xeracións estean peor formadas que antes. Dende logo, eu penso que están formadas seguramente en outras metodoloxías tamén arqueolóxicas, non? Tamén contestando a pregunta de Santi, penso que o mellor non é a oportunidade nun mercado de arqueoloxía de impacto, non como a miña xeración, que somos os licenciados en 2000, 2001, que todos íamos ser traballadores de empresa en arqueoloxía ou empresarios, non? Penso que non ven a oportunidade. Neste senso ven o mesmo muro que vestí, seguramente, non? E por iso tamén decía que precisamente no curso o que predomina actualmente ese perfil de alumno ou alumna cunha carreira por diante, unha carreira totalmente académica e de investigación básica. Pero xa digo que non vexo que estean peor formados os alumnos de hoxe que respecto ás nosas xeracións, dende logo. Só non planteaba que as novas xeracións estén peor formadas, que máis, todo o contrario. O matiz que acabas de decir ti, para mí a mellor definición, es decir, están mellor formados, a mellor non en certos aspectos, porque esa formación tamén aquí es evidentemente a práctica pura e dura, pero non creo que a miña en realidad é unha pregunta, efectivamente, creedes que están mellor ou peor formados, que non se trata de debatir sobre se están mellor ou peor formados. E eu para nada, de feito, moitas veces, e, bueno, non sei se alguén aquí, pero vea, seguramente sí, me escoitaré unha vez, decir que eu a veces me vexo, bueno, a metáfora do dinosaurio que comentaba por la mañana. Non porque eu me vexa un prócer viejo e tal, sino porque simplemente esa dinámica e ese dinamismo das novas generacións, sobre todo as novas tecnoloxías, a mí, en certo aspecto, casi me chega a superar. Non para nada estou falando de unha formación peor, ni moito menos. De todo, bueno, a viña del señor, evidentemente, o sea, pero para nada quería que quedara esa sensación de decir, bueno, todo lo que viene nuevo es peor. No, para nada, en absoluto. Son diferentes formas, tal vez, sí, formas o xeitos de enfocar a profesión, pero non son peores ni mellores, son diferentes porque tamén os momentos son diferentes. E ademais, o que dixo ella, o sea,
deses indicios, efectivamente, foi un pouco o que eu tamén comentaba pola mañá. En realidade, o tema empresario, ese término que acabas de utilizar, que a veces se me aplica, a mí me dá repelús, non porque teña nada contra os empresarios, eu non me vexo como empresario e levo, non sei, cantos anos, de empresario, pero non, bueno, un cine, para emitir facturas, non me considero un empresario, pero insisto que non lo digo no sentido despectivo do término empresario, sino simplemente que non é a miña formación ni siquiera me interesa. Quería traballar en arqueoloxía e a forma de traballar en arqueoloxía en ese momento, se non era na universidade, era arqueoloxía de campo, directa, e por eso existe ese campo. Sí. Bueno, había administración, que se empezaba a desenvolver, pero non era unha cosa que me acabara ni buscar. Bueno, daquela hubo un pouco por facer historia, porque a mellor nos dá claves, non? Daquele momento hubo dos grandes, digamos, acontecementos que vencellaban a necesidade da arqueoloxía. Un era que daquela coincidiu, primeiro, gasoducto, oleoducto, autopistas, autovías. E iso provocou a administración digamos, un colapso de voluntades e de obrigas. E imaginámonos en aquel momento unha cousa que funcionou, creo que ben, inicialmente, que era aproveitar a débil todavía estruturas da universidade, empresa e universidade, en fondo de transferencias tecnolóxicas e con moito coraxe a administración en ese senso de buscar e conciliar as institucións por necesidades recíprocas, a universidade porque necesitaba poñer en práctica, a administración porque necesitábamos resolver esa responsabilidade para ter un criterio e poñelo na cautela de todas esas infraestructuras que se estaban facendo. E saliu, pois, un pouco o que eu, desde o meu punto de vista, que non está testado, pero susceptivo, vamos, por dicir así, que eu penso que é a base do INCIPI aquí en Galicia. E, por outro lado, houve outra gran oportunidade de que os conxuntos históricos, o planeamento especial, derivaba de que, sí, que había que non impedir que os procesos de continua construción do patrimonio urbán se interrompise, pero que a orientación fora coordinada e dirixida en función das condicionantes dunha boa lei que heredouse de unha boa lei, que é a lei do 1933, a republicana, e a lei do 1985-86 do Estado español, ¿no? Que era que tiñamos daquel. Entonces, a unha das saídas era constituir empresas ou autónomos que podesen levar adiante, digamos, esos traballos e agilizar tamén chegaríamos a arqueoloxía de impacto, a chegaría de urxencia, ¿no? E eso, por un lado, deu traballo, evidentemente, pero obligounos a todos nós traballar moi seriamente de cuáles son os procesos de patrimonialización e de procesos de caracterización dos bens culturais en este ben tan complexo que é o territorio como patrimonio das estruturas e a cidade tamén como patrimonio e, por suposto, tamén arqueolóxico. Entonces, houve con moita reflexión práctica, moita reflexión tamén bueno, cas memorias urxentes, as memorias que eran necesario presentar para poder liquidar, etcétera, etcétera, e resultou en este aspecto positivo e, polo menos, de experiencia reestructuradora de como podía ser o servicio de arqueoloxía, que era importante, non? E a sorte, eu penso que dun bo equipo na arqueoloxía na xunta en aquel momento, non? Todo isto cambia posteriormente, eu penso que cambiou, por menos se o vexo eu, cando a crisis económica, evidentemente, pero cando as empresas e os empresarios de promoción de edificios, os que serían os promotores, non? E, por outro lado, os grandes empresarios que levan adiante as infraestructuras entenderon cal era o rollo que lle viña dado e requerido polas administracións competente. Entón, aí surgiu, bueno, e eu deixei xa de estar presente
na solaina de ver todo o asunto e perdín. E ahora, despois, en estes anos no Consello, si vin continuamente que a cousas teñen outra situación e outras estrategias máis bollantes, máis complexas para como eludir os traballos de arqueoloxía e dar unha participación a un gremio e a un grupo de profesionales que poden estar aquí no país. Pero aí xa me perdo un pouco, non? Bueno, esta é unha visión que me veía obrigado a decila por responsabilidade tamén, porque non é máis. De todas maneiras, a mí sorpréndeme unha situación nova. Non sei se estades de acordo, se estades comprendedes o conxunto de caracterización de categorías de bens de interés histórico, o sea, BICs, de ámbitos, digamos, territoriais. Os vou a ler. Xardín histórico, sitio histórico, xacemento ou zona arqueolóxica, vías culturais, lugar de valor etnolóxico, conxunto histórico, paisaje cultural, territorio histórico. A pertenza dunha destas categorías non será incompatible ca declaración individualizada adicional dos elementos que articulan todas estas unidades. Isto, de por sí mesmo, é susceptible da necesidade, eu casi diría que casi sí, de a intervención con metodoloxía arqueolóxica, non? Por lo tanto, en potencia arqueolóxica de ámbito territorial, que ten unhas claves de interpretación, categorización, estudio, etc., etc., que xa mañá o decía un pouco pensando en isto, non? Por lo tanto, hai tamén unha experiencia en Galicia que a mí me parece moi característica da propia idiosincrasia dun territorio humanizado, cheo de historia e, por lo tanto, susceptible de, volvo a dicirlo, de intervención arqueolóxica que todo este territorio. Pero, por si fora pouco, tamén se sae nesta lei algo que é moito máis contundente, a creación da figura de paisaxe cultural, que nós aquí no Consello insistíamos moito que lle mandaran paisaxe simplemente porque xa é cultura o paisaxe, ou paisaxe histórico para poderlo determinar. Ao final, o campo de calquer intervención en todas estas unidades de ben de interés cultural de Galicia, pois vai ser necesitado de uns arqueólogos e outras profesionalidades traballando interdisciplinarmente, pero estamos falando de arqueoloxía, con unha formación máis aló de obxecto inmoble ou obxecto de unha arquitectura da cidade, que non é todo o conxunto histórico. E iso, de alguna forma, a mi modo de ver, ten que orientar enormemente ao que é a formación da profesión vosa. Pero tamén na arquitectura, e aquí está Enrique Suárez, un bo amigo, que podemos mañá falar desto. Pero é que isto, o acerto da lei do 86, volvo a repetir, acerta de que todo isto debe se estudiar sempre cas ferramentas que o planeamento, que se entende da cultura do planeamento, pon a disposición, que é o plan especial. Plan especial que se recolle, pero non como obligatorio, sino como que pode desenrolarse un plan especial. Un plan especial para meterse en todos estes temas, e incluso que as unidades paisaxísticas que surdan do Atlas que se está a facer, pois esa tendrá que pensarse en que, como decía Otero Pedrallo, e non o cito aquí banal por ser como un membro da xeración nós, senón como un geógrafo que creou unha escola importante e potente en Galicia, e de comprender o territorio, hai que comprender no territorio as formas históricas, as prácticas históricas que fixeron que o territorio fora construído así. Se está comprendendo que o territorio histórico, que a paisaxe, de alguna maneira, ten de por sí a funcionamento de ferramentas que se van depositando histórico e espacialmente para conformar esa forma, ese tapiz que decía Otero Pedrallo ou ese manto que decía Florentino Covilla e outros destos. E ese tapiz, pois de alguna forma, en cualquier cosa que se move algo, é sempre a mirada e a ollada
dos arqueólogos. E eu digo dos arqueólogos que, de alguna maneira, formaron unha escola excepcional aquí que pode ser a que, de alguna forma, as novas xeracións máis xóvenes están, digamos, deudoras, non? E entonces, a min, desde ese punto de vista, se ve, bueno, a mellor estou falando como se dando unha clase de restauración, de historia e cultura da restauración na escola, pero a min isto me parece moi fundamental, que nos debe animar a que argumentar e vender ben, aunque fea esa expresión, moito máis fea que a que tú decías, Santi. Vender ben esta obrigatoriedade e estes dereitos e deberes, porque a ciudadanía, de alguna maneira, ten dereito cultural a acceder, como dice a Constitución e o Estatuto. Procurar sempre o acceso cultural a isto, pero o acceso cultural ten que ser consigo a conservación como valor patrimonial, herdade que conservo e transmito, non? Entón, en ese aspecto, a mí me parece que a profesión vosa é extraordinaria, con moita experiencia xa de colaborar con outros profesionais, historiadores, conservadores, nada se falou da restauración da arqueoloxía que se deriva de tal, e sobre todo dos arquitectos. É ben certo que arquitectos con sensibilidade de xeneracións intermedias, pois hai máis que os da miña xeración, teño que dicirlo así, non? Pero é esperanzador tamén, non? E, bueno, perdonadme isto que pode ser un conto de abuelito, non? Pero me parece que era obrigado decirlo. Moitas gracias, en fin. ¿Alguna pregunta? Vale. Por aí. Vale. ¿Quién era a primeira que levantou a man? Pues veña, lánzate. Yo me llamo Lourdes Iniesta, soy de Mendoza, Argentina, y solo aprovecho para agradecer a Pastor y a César que están acá presentes por el curso de TIC. Yo lo aproveché ahora el módulo avanzado en Mérida y había hecho el año pasado el curso online. Yo soy becaria postdoctoral de CONICET, del Consejo Nacional de Investigaciones de allá, y esto me ha sumado muchísimo a mi formación postdoc, ya que es muy difícil encontrar cursos que estén relacionados a las TIC en Argentina, particularmente, lo cual eso viene solamente del campo de la geografía y los geógrafos están superados de trabajo, entonces es complicado que quieran dar un curso para arqueólogos. Entonces, yo tuve la suerte de poder llegar a este curso online y de ahí contactarme con el grupo del INCIPIT y de ahí que me recibieran para hacer también 2 meses de pasantía de investigación y bueno, y aproveché a hacer el curso avanzado. Así que eso por un lado. Y por el otro, yo soy profesora de la Universidad Nacional de Cuyo. Hace 4 años tengo una dedicación simple de jefe de trabajos prácticos en seminarios de la licenciatura en Historia con orientación en Arqueología, que esa es la carrera de grado. Y bueno, escuchaba un poco las problemáticas que plantearon y justo solo quería decir una cosa que, como Beatriz dijo de un contrapunto ahí de otra universidad, yo quería dar mi experiencia de corto plazo como profesora, pero sí hay 2 problemas graves que creo que, bueno, que acá también los dijeron y acá los estamos viviendo, que es, por un lado, la poca formación de arqueólogos dentro de la carrera de Historia. Este es un problema porque no es atractiva, los últimos años tiene un descenso en el nivel de inscripción porque realmente yo que doy justo en 4º y 5º año, he tenido no más de 3, 4 alumnos por año. Esto implica cuando uno les consulta, y yo hablo también como graduada en no más de 10 años, es una cuestión que tiene que ver con la falta de propuestas dentro de la carrera. Nosotros estudiamos a partir de 3er año, o sea, nos especializamos a partir de 3er año y solo tenemos 2 seminarios por año que son todas de materias de Europa. Entonces, para nosotros que estamos realmente es como algo muy lejano, entonces
los chicos y chicas no se sienten muy atraídos, digamos, a la formación. Entonces, para poder saltar eso, yo solo pude participar en 2 reuniones porque me vine para acá, pero sí hay una preocupación desde la facultad. Entonces, el decano ha propuesto abrir una carrera en arqueología, dentro de, calculamos, 2 años, porque eso demora. Pero sí con todas estas preocupaciones de mejorar la formación, todos los alumnos piden prácticas, eso la verdad que adolece totalmente de prácticas arqueológicas, tampoco de laboratorios. Entonces esas son las 2 cuestiones que hacen que no sea interesante para estudiar en Mendoza particularmente. Y por el otro lado, la falta de propuesta luego que uno se recibe, o sea, de trabajo. Solo la investigación está vista desde el punto de vista de CONICET, pero desde la facultad, desde la universidad, no hay una trayectoria, una dinámica de investigación. De hecho, la única cátedra que está conformada por doctores es la nuestra, es la de arqueología, pero ninguna otra materia que se dicta en la carrera tiene personal que investigue. Entonces, eso también hace que, bueno, cuando uno se recibe, sobre todo en arqueología, que saben que, bueno, además de la facultad estamos en CONICET, no hay dónde incluir a toda esa gente que termina su carrera de grado, incluso después de posgrado. El doctorado es la peor clase que tiene, entonces tampoco llama mucho a inscribirse. No tenemos máster allá, o sea, hay, pero no es de tradición. Entonces los doctorados son de 5 a 6 años y eso tampoco es atractivo porque prácticamente ese doctorado no hay un seminario ni una materia que se deba cursar durante el doctorado, por ejemplo. Y bueno, esa es otra de las cuestiones. Entonces ahora desde esta preocupación de la facultad y también desde el Instituto de Arqueología y Etnología se está tratando de ver la manera en que toda esa gente que se reciba sea retenida, o sea, que pueda también tener trabajo y no llegar solo a la instancia de CONICET después, que muchas veces ya después para carrera de investigación y eso se corta, entonces uno queda sin lugar, digamos, para poder ejercer la profesión. Y eso se está dando. Yo hablo particularmente de Mendoza, pero en general en Argentina hay esta cuestión y más, por ejemplo, en Chile, sí. Ese es también un grave problema que tiene que ver con la ¿podes concretar las preguntas para poder responderte? Sí, sí, no, solo era observar esto de que lo que sí veo acá, que hay una mayor, por ejemplo, esta unión del INCIPIT o el CSIC con la facultad, que me parece muy positiva, vista desde otro lado, porque allá no hay unión de CONICET con la universidad. Si uno está en CONICET, no, bueno, esas cuestiones. Me dicen aquí los compañeros de la mesa que entendieron la pregunta. Sí, yo quería decirte, es una reflexión muy breve. Aquí si en una titulación tienes 3 o 4 alumnos, en 3 o 4 años se cierra esa titulación. Y vuelves al punto de partida, y lo voy a volver a leer, de tener que diseñar una oferta especializada, innovadora, dinámica, diferenciada en cuanto a calidad y competitiva con respecto a lo que ofrecen otras universidades. Eso a coste cero, sin renovación de personal, ni inversión en infraestructuras. Única vía posible, la colaboración institucional. Es la única forma de apertura y de conseguir construir algo, porque obviamente los centros son incapaces de asumirlo. No es por hablar de nuestra facultad, pero es decir, en nuestra facultad hace 3 años acometimos la locura de remodelar el grado para convertirlo a un grado con posibilidad de formación semipresencial. Implantar el máster interuniversitario de Arqueología con Santiago, que os aseguro que en mi labor de coordinadora de la parte, yo sé que de la parte de Santiago tienen lo suyo, pero en mi labor de coordinadora de la parte de la Universidad de Vigo es una locura la burocracia a la que estamos sometidos. Por poneros un solo ejemplo, cada vez que hay temporada de actas o campaña del pincho, nos intercambiamos las notas porque cada administración lleva su propia gestión académica de las calificaciones, ¿vale? Solamente os pongo ese ejemplo para que veáis lo fácil que es, lo fácil que nos lo ponen. O, por ejemplo, la plataforma de teledocencia,
pues no podemos compartir la de Santiago o utilizamos la de Vigo o utilizamos la de Santiago, con lo cual, ¿qué tenemos? Pues a unos alumnos recibiendo correos por Dropbox y a los otros utilizando la plataforma. Os pongo solamente 2 ejemplos para que veáis la complejidad a nivel institucional, lo fácil que nos ponen esa colaboración, ¿no? Nos lo ponen realmente fácil. Acometimos la implantación de otro máster semipresencial, pues precisamente para intentar captar todo ese perfil de alumnado que no procede de nuestra facultad. Es decir, la gente que está haciendo en este momento el máster de patrimonio es gente que proviene, pues, prácticamente en su totalidad de fuera de la propia cantera de nuestra facultad, ¿no? Viene de otros sitios. Y, por último, acometer la remodelación del programa de doctorado. Todo eso en un año académico, es decir, el ejercicio de diseño. Y no sé, pues creo que para diseño del máster de arqueología tuvimos del orden de 22 reuniones. Imaginaos, pues multiplicad por 4 titulaciones lo que puede ser eso, con docencia, con coordinación de tareas, con alumnos que atender, es decir, es que ese proceso es a costa, pues, de la vida personal de la gente que está implicada en esas labores. Por eso digo que nadie quiere cargos académicos. ¿Quién quiere un cargo? ¿Quién quiere llevar en sus manos la responsabilidad de un centro o no digo tanto de un departamento, pero la responsabilidad de un centro con este grado, ¿no? Y pues eso, y luego si encima los números cuentan en negativo, pues inmediatamente te van a poner un ultimátum de diseñe usted algo innovador y maravilloso para que las aulas se llenen de alumnos. Eso también contempla la salida laboral, ¿no? Que puedan incluir a todos los... Sí. El diseño, digamos, a la carta de esa demanda empresarial que no tenemos que perder de vista, obviamente, ¿no? Pero no puede ser solamente el mercado laboral el que dictamine los programas docentes, o por lo menos esa es mi opinión. Ben, algunha resposta na mesa sobre estas preguntas últimas? Unha pregunta nova, por favor. Un tema novo. Aí á dereita, sí. Decide o nome, por favor. Bueno, eu son... Non sei se é unha cousa nova, Iago. Eu chamome Mar Bóveda. Como se o fora, como se o fora. Vale. E son titulada en Ciencias da Educación e levo traballando en estas cuestións de patrimonio e arqueoloxía pois xa un pouquiño de tempo. E no seu momento traballei tamén no Laboratorio de Arqueoloxía e Formas Culturais, donde, despois de desenvolver, tuvo diversos nomes hasta chegar un pouco a que hora é o Incipit, ainda que creo que o Incipit é outra cousa tamén, non? Pero, en todo caso, eu desenvolvín, como vos sabedes, como responsable dentro dun grupo de traballo cooperativo, non? Dos que aquí hai bastantes representantes, algúns na mesa tamén, que foron parte desos programas de formación que se levaron a cabo, non? A través de algún máster tamén, que cursos, digamos, de títulos propios da universidade. Por que digo todo isto, non? Un pouco para contextualizar agora as preguntas, que realmente son a pregunta bastante sinxela, aínda que eu creo que para Bea, en este caso, e tamén para os demais da mesa, para os asistentes tamén, non? Aínda que creo que o acabas de responder perfectamente, pero, ibache preguntar así de forma... Que problemas existen para que non se poda levar a cabo o grado de arqueoloxía en Galicia? Pero, sabemos que é un problema de fondo moi grande, non? Estrutural e demais. E si habería alumnado para se matricular nese grado de arqueoloxía, non? Por outra banda tamén, decías que pódense adoptar medidas paliativas, tamén un pouco en positivo, medidas paliativas e positivas, que medidas concretas propoñedes e proposti concretamente para levar a cabo pois esa colaboración tamén e esos outros programas de formación e incluso a integración con profesionais que veñen e o que agora mesmo están no sector, digamos, privado ou empresarial, que son persoas moi ben formadas, que poden dar cursos, clases, ademais de charlas e conferencias, nós temos esa experiencia e vos tamén. De que maneira se poderían incorporar esos coñecementos e procedementos, esos saberes destos profesionais tamén para que participaran, digamos, nun currículum académico, non? Que o mellor xa
participan, pero dunha forma un pouco máis pequeniña, non? E lanzar eso tamén son moitas cousas, por iso digo que eu preguntei a Bea porque ela falou directamente do tema do grado de arqueoloxía, pero realmente podría ser para calquera da mesa ou calquera dos que están na sala, non, para respostar. Despois, como falabas tamén de que como un docente da universidade, e me dirixo a vos como, bueno, representantes aquí tamén das distintas institucións, non, de investigación e docencia, tendes que traballar como docentes, tamén tendes que facer investigación, xestión, docencia, etc. De que maneira tamén se pode levar a cabo, e un pouco enlazando tamén con que se falaba na mesa da mañá, non? De que maneira se pode tamén colaborar a nivel de investigación e docencia, de novo, coas empresas, para que facilitarlle ás empresas ese traballo e que, como se comentou tamén pola mañá, non se acabe fagocitando por parte das empresas, perdón, por parte da universidade ou dos centros de investigación, no caso no que se ten feito, non? Ese traballo, non? Por parte das empresas, que quede a cousa tamén pois equiparada. Bueno, é así moi... Isto, se me permitides, vou ir para atrás, que antes saliu mal, porque está aquí esta foto. Aí colocada, pero bueno, quería ensinarvos o mapa de titulacións, é dicir, o argumento de que non hai alumnos para un grao en arqueoloxía, que é un argumento discutible, non? Penso que antes de entrar no debate directo de si ese grado tería alumnado ou non, o que teríamos que sacar é a calculadora e facer números. E vou dicir no sentido de que, é dicir, para comenzar, a exixencia do número de alumnos no sistema universitario galego é algo do sistema universitario galego. O sea, por poñervos un exemplo, na nosa facultade, en primeiro ano de Xeografía e Historia ten que haber 45 alumnos para que, segundo ese decreto, a titulación sexa viable. Bueno, pois outro día, na Conferencia de Decanos de Humanidades en Oviedo, enterámonos de que a Universidade de Salamanca ten unha exixencia moito menor, pois de 35. E cando eu entrei na universidade a dar clase, estou falando do 2005, penso, bueno, anda por aí Fermín tamén saberá, pois tiñamos promocións de 17, 20 alumnos. Vale, é dicir, a exigencia numérica é unha exigencia imposta, é unha exigencia imposta polas instancias políticas, pola viabilidade económica ou que queirades. Se non estiveras a foto do Paraninfo, e que non teño nada en contra do Paraninfo, poderíamos tirar contas, é dicir, nos campus centrais a exigencia é 50 alumnos no primeiro ano. Xa vos digo que 50 alumnos desvirgables, non valen pois xente que xa estudiou e que lle apetece estudar, ou xente que vende outra titulación e se pasou, non, é procedente do ensino secundario directamente matriculado nesa titulación. O que quere decir, por certo, que a veces nas aulas temos aínda por riba dese número, o que dá traballo aos docentes, pero eso non conta. Ben, se temos en conta que nos campus centrais son 50 e nos campus periféricos son 45, e temos en conta que hai, hoxe en día, actualmente, no mapa universitario galego, un grau en Historia, un grau en Arte, un grau en Xeografía e Ordenación do Territorio, un grau en Xeografía e Historia, un grau en Humanidades e Ciencias da Cultura, e de botando contas, e de botando contas do número de alumnos. Eu podo entender que, efectivamente, un grau en arqueoloxía teña dificultade por acadar 50 alumnos. Pero se rehacemos esta planificación de outro xeito, promocionando a especialización en determinados ámbitos de coñecemento e rentabilizando os recursos existentes, infraestructurais e humanos, moi probablemente pode haber un grau en arqueoloxía e incluso graus en outras cosas que hoxe en día tamén hai. E non esquezámonos de que tamén está a UNED, non nos esquezamos da Escola de Restauración que falaba antes de Godela, que ten un título superior, pero curiosamente non é grado universitario. É dicir, hai toda unha serie de elementos que, se os ponemos na mesa, estamos falando de 300 alumnos efectivos exixidos polos decretos. Entón, a mí, ese argumento de que un grau en arqueoloxía non iba a ter demanda no actual mapa de titulacións que hai, obviamente, pero no outro mapa de titulacións non sabería. Despois, con respecto ás medidas
as medidas concretas, paliativas, non? Eu penso que as oportunidades están nos contextos. Efectivamente, todos sabemos que ás veces nós pasamos pola universidade, pero non temos que perder en conta o efecto de que a universidade tamén pasa por nós. O contexto no que vivimos esa universidade é o que dá as oportunidades. Hoxe en día, se os alumnos queren, teñen oportunidades. Entre outras cousas, porque a veces teñen un trato moito máis personalizado do que nós tivemos, porque eu estudiei un grupo de 100 ou 80 alumnos, non? E hoxe día en clase estamos falando de grupos moito menores de xente que ao entrar e sair da facultade lles coñeces o nome, poden falar contigo. Eso quere decir que a orientación e a posibilidade de orientar o alumno de cara a unha especialidade en concreta é moito maior, non? E por último, de xeitos de colaboración. A mí se me ocurren varios, non? A parte de establecer os debidos convenios, non? Na súa forma, dicir, non solamente papel mollado, non? Que nos queremos moito, non. Convenios de colaboración con puntos e comas, non? Pero, penso que o que falaba antes, Pili, o tema das prácticas, non? Da posibilidade que se abre nas titulacións actuais de ofertar prácticas que non solamente son curriculares, es decir, dentro das propias titulacións, sino que tamén se poden facer extracurricularmente, é un xeito de integrar o alumno no ámbito laboral e incluso de que probe distintos ámbitos laborais, que iso pasa moito, non? Pois a veces queren probar un arquivo, tamén queren probar unha excavación e ver que lles gusta. E dentro deste traballo, moitas veces, eso vai ligado á realización dun traballo de fin de grau ou un traballo de fin de máster, que tamén sería unha posibilidade de colaboración do alumnado con empresas de arqueoloxía ou, con diversos temas nos que non se trata dunha fagocitación tanto como dunha colaboración institucional entre un alumno que dispón de tempo e ganas e motivación de facer unha investigación, non? E dunha entidade que podría, ademais, sacar rédito deso e verse incluída tamén nese medio académico, non? Entón, penso que esa vía tamén sería unha, non, por comentar, dos traballos académicos. Ben, queredes? Sí, moi rápido. Por favor. Un tema de querer, pero o problema moitas veces que hai detrás é que non hai cartos para financiar esa colaboración. Entón, depende da boa voluntade tanto da xente que están nas institucións oficiais como das empresas, non? Eu colaboro habitualmente con empresas e vexo o esforzo que ten que facer para desenrolar o traballo. Tamén, pola miña parte, tamén hai esforzo. Entón, é complicado cando non hai moitas vías para acadar cartos. Eu penso que eso é básico, non? Pero o esforzo, se se fai, eu penso que pode chegar a obter froitos, por exemplo, conseguindo proxectos de investigación para facer analíticas ou para desenrolar determinadas investigacións. Entón, pouco a pouco hai que traballar no tema, non ven de repente, non? Quería matizar unha cousa das plazas. É certo que dice Bea, pero tamén é certo que dependendo da política, do interés da institución, pódense chegar a manter titulacións que non chegan ao mínimo dos matriculados. Da túa universidade, De aquí, sí, de aquí, que se manteñen, non vou decilas porque podese consultar, pero hai titulacións que non acadan o mínimo, están lonxe de conseguirlo e se manteñen porque interesa polo que seña. Entón, pode chegar a... está aí, non? É a realidade, non? Moitas gracias. Pastor pediu a palabra. Sí, para finalizar, falar un pouco tamén neste senso dos cursos do CSIC. Os cursos do CSIC non teñen estes cursos de especialización, non teñen unha normativa que exixa un número mínimo de alumnos. Aquí, o único que vale é que os cartos que acades con esas matrículas sirvan para realizar o curso. Pero tamén teñen outro problema, que non é unha titulación oficial, no sentido de que ningunha oposición vai validar o título de curso do CSIC para poder facela, poder aprobala. E aquí tamén hai que pelexar estas plazas e que hai que pelexar estes matriculados. Nese senso non é un grado, non é un máster e non é un doctorado. Vale, gracias. Bien,
Vamos a ver, por sacar unha conclusión moi práctica, parece necesario que para darlle continuidade e pervivencia destos máster de grado, e incluso tamén no curso do INCIPIP ou do CSI, é necesario a activación de un encontro entre as institucións administrativas, estou falando locales, autonómicas e provinciais, que se ateñan a colaborar cos obxectivos de prácticas destos máster ou deste curso, de tal forma que resultaría, por a singularidade que ten e a exemplaridade que ten feitos destos na administración, abriría, eu penso eu, que outras empresas privadas ou semipúblicas, cuidado, que tamén hai un enorme campo de reportar unha serie de presupostos e de créditos para levar adiante, créditos económicos, evidentemente, para levar adiante, e de resultas tamén créditos académicos, para levar adiante estas prácticas, con lo cual sería un incentivo e unha permanencia desos cursos e desos grados, porque a permanencia dos cursos está en ter clientes. É difícil esta expresión de soportala, pero é a verdad, esta é a realidade, aparte de resultado en sí mesmo de ter unha práctica que complementa sí ou sí a formación que ten todo o programa do máster ou dos cursos. De todas formas, para rematar, eu creo que o debe de rematar Rebeca, e, polo tanto, en vez de hacer aí un té a té con Teresa, que se adiante a mesa e xa nos despida a todos. Non me toca. No, aquí de pé, aquí de pé. Bueno, pois non teño moito que engadir, que foi unha mesa bastante longa de hoxe. Grazas por vir esta tarde. Eu creo que nos quedan aínda moitos tempos no aire. Espero que mañana saian. E, bueno, como vos decía, animádevos, por favor, a contestar a enquisa para que así podamos seguir traballando nestes temas, vale? Grazas, e mañana ás 10 menos cuarto empezamos.